Compartir cando isto remate, remata o programa e compartides así, eh? Non son eu moito de facer isto, pero nestos tempos temos que aproveitar que hasta estos contidos maravillosos que temos cheguen a todo o mundo, vale? Entón, pois, eso, compartide, eh? Parezco un youtuber decir, suscríbete a mi canal nomás, eh? Pois eso, que compartades e que sobre todo disfrutedes deste ratiño que nos queda por diante, como sempre, de Comer e Falar Live. Xa sabedes, preguntiñas que querades facer así deixando por aí. Ya irei. Hola Elena, hola Teresa, hola Olga, bueno, estades máis ou menos todos e todas por aí. Benvidos, como decía, e imos a comezar o noso programa chamando ao noso primeiro protagonista, o protagonista principal de hoxe. Hoxe imagino que tamén estará Adriana, eso quero pensar, vale? Que tamén Adriana estará hoxe por aquí, Adriana Lomba. Bueno, imos a ir chamando a ver si está conectado o noso protagonista de hoxe. Gracias, Arancha, sei que compartes, por suposto. Bueno, creo que estamos conectando con Juan Crujeiras, do restaurante Vido de A Coruña. Creo que está por aí xa. Don Juan, como está usted? Boa tarde, que tal? Boa tarde, compañero. Aínda non te vemos, non sei si A ver, si tes que darlle aí a ver si tes pechada a cámara ou algo. Ahora? A ver, ahora mismo, de momento, a ver, parece que aí está, aí temos ao compañeiro Juan Crujeiras. Un aplauso. Ves que peinadiño estou? Sí, así dá gusto, eh? Bueno, un aplauso virtual para Juan Crujeiras, eh? Aí o temos. Tes unha boa biblioteca, polo que vexo. Ti estás vendo a miña cociña, eu estou vendo, que curioso, verdad? Sí, o contraste entre son prácticamente todos libros de cociña. Todos libros de cociña, non? Sí. A verdad que é unha boa inversión a que hai aí. Sí, é necesaria, non? Porque vos sempre tedes que ter un pouco esas referencias e ir buscando un pouco cousas que vos encamiñen, non? A moitos dos platos que facedes, non? Sí, un pouco eso, a veces ves algún libro e, bueno, o miras un pouco por enriba, tal, non sei que, digamos que ves máis as fotografías e se atopas algo interesante, pois podes mirar un pouco a receita e tal, bueno. Bueno, como que queda aí a historia, non? Pero de repente un día estás pensando, sale esa parte así máis creativa, sáleche aí unha idea, tal, non? Eu creo que na retina quedou algo de aquel libro que miraches nese momento, non? Creo que era así. Bueno, don Juan Crujeiras, Juan Manuel Crujeiras Lista, non? Eso, como di miña nai. Juan Manuel. Nada de Xoán Crujeiras, como se di no mundo gastronómico, no. Nada eso que lle gusta. Ti, seguro que che decían, ti sempre di que a lista é a túa nai. Efectivamente. Está ben ese. Bueno, en todo caso, a ver, aquí en Galicia creo que, sobre todo en Galicia, evidentemente, coñecémoste moito todos, non? Temos a sorte, ademais, algúns de vernos de vez en cando e de xuntarnos de vez en cando, non? Pero, como sempre, este programa quere tamén achegarlle un pouco a toda esta xente que se foi unindo a este Comer e Falar Live que levamos facendo estes días de peche nas nosas casas, non? Pois facer un pouco máis levadero este rato. Queremos que a xente coñeza un pouco mellor a persoa, e o profesional e a persoa, non? Que para min sempre van vinculados, como ben sabes, para min sempre é moi importante coñecer a persoa que está detrás do profesional, non? Porque eu son dos que digo que o profesional faise grazas á persoa que é un é, non? Sí, eu creo que sí. Eu valoro moito os profesionais que detrás son boas persoas. Eu quizás valoro máis eso que bueno, creo, pero sí que creo que a boa xente se ve reflexado despois no bo profesional, sí, no seu totalmente traballo. De acordo, sí. Bueno, pois querimos coñecerte un pouco mellor e coñecer onde están, como sempre, as orixes, non? Do que hoxe coñecemos, non? Como primeiro, como che entra a ti este rollo da cociña, porque un vai vendo que é moi curioso, eh? Porque mira, esta semana, por exemplo, falábamos con Carlos Parra, non? Que é o do Castelo de Maceda, non? E un tipo que estudiou abogacía, imagínate, non? Sí, Está sí. na cociña, non? Moitas veces un bo veciño teu, como Iván Domínguez, non? Que primeiro meteron na marina pa poñerlle as pilas, non? E acabou na cociña. Como é o teu? Como foi o teu? O meu, totalmente de casualidade. Mira, podríamos adornar esta historia, non? Decir que o meu avó paterno cociñaba en barcos, non? En barcos de pesca de aquí, dos que estaban, nada, 2, 3 días fora do porto, non? Ben, pero non vén a historia de aí. A historia de aí, a miña historia vén de... Eu teño un tío que é fraile franciscano, non? Ah. Ben, en Santiago, vive alí en Juan 23, non? Sí. Estudiou en Herbón, estuvo desde con 10 anos se foi a Herbón e tal, e bueno, estudiou alí bueno. Entonces, a única escola que había de hostelería en Galicia, falamos do ano 84, máis ou menos, era de alí en Lamas de Abade. En Lamas de Abade, sí. Hoy es Compostela, non? E daquela a formación profesional pois eran 5 anos e había todo tipo de asignaturas. Entre elas había religión, non? Había religión, geografía, turística, había educación física, bueno, todo eso, non? Entón, el empezou a dar clase alí, nesa escola, non? Entón, en octavo de EXB, pof, non tiña nin a máis remota idea do que quería facer. <laughs> Entón me di el: "E por que non estudias para cociñeiro e tal?" Eu, para cociñeiro. Falamos do ano 83, ou por aí, eh? Sí. Para cociñeiro, pero sí, tal, porque era, bueno, díxenme, bueno, pois vou a intentar e tal, non? E aínda me acordo de que cando estabas en octavo de EXB, viñan profesores e preguntaban quiénes iban a estudiar bachillerato y quiénes van a estudiar FP. Formación profesional, sabes? Formación profesional éramos catro e éramos como los... <laughs> Los malotes. Los malotes, los de segunda, sabes? O de segunda B, ¿no? E cando decías que era para ser cociñeiro, bueno, a mí me putearon moito, sabes? Pero me putearon bastante, tal. Pero bueno, nada, que decidín ir aí para o IES Compostela a probar, probei, <clears throat> me quedei. Eso que eu pasei mal porque falamos eso dos anos 80, no? En esa época, mira, na miña aula éramos 40 alumnos, que tolería, eh? Imagínate. 40. 40, vidos de toda Galicia. Eu me quero poñer eu na pel daqueles profesores. Sí, mi madriña querida. Bueno, si é certo que naqueles tempos non solamente no FP, non? Pero as nosas clases non eran como agora de 25 alumnos, sempre foron de 45, 50 alumnos, non? Sí. O sea, quero dicir, en certo modo, comparado con hoxe en día, sin moito menos, no, que ten a súa complexidade, por suposto, pero daquela era máis complicado tamén pos profesores, non? Porque lidiar con 50 tiña tela. Bueno, de 50 que viñamos de aldeas, de pobos, tal, e asalvajados, eh? Sí, claro. <laughs> Que non é unha coña. Eu ahora me acordo de que prácticamente todos os que estudiaban cociña naquel momento eran todos das Rías Baixas, basicamente do Grove, Sanxenxo, Portonovo, e había un montón deles que xa viñan de traballar no Hotel da Toxa, en restaurantes de temporada, sabes? E da Coruña prácticamente non había ninguén, na miña clase. E alí te metiches. E alí me metín. Daquela era residencia tamén, si non me equivoco, non? Sí, era sí, vivíamos alí, sí. E creo que, bueno, eu lembro de ter falado con Ramiro París, que contaba un pouco que había unha empresa, non sei se era non, o Corte Inglés, iba a decir o Corte Inglés, non. Bueno, había unha gran empresa que en certo modo financiaba esa residencia, que tiña que ver co mundo da hostelería, non me acordo exactamente ahora cal é, ahora me pillou, No, descoñezo. A lagoa, non? Pero sí é certo que eran outros tempos, e sí é certo que eran aqueles tempos nos que os que íbamos a estudiar FP como que éramos menos, non? O sea, como que como era dentro do escalafón estábamos como no escalafón baixo, non? Cando hoxe por hoxe creo que Sí, totalmente, hoxe por totalmente. hoxe creo, e xa naquel momento, pero hoxe por hoxe creo. Que a nosa formación profesional está a un nivel espectacular, non? E así o creo firmemente, ademais, non? Sí. Pero naqueles tempos era como que pa FP iban os que non valían, non? Era como tamén os que pa camareiro iba calqueira, non? Sí. O que vale, vale, o que non pa camareiro. Efectivamente, O sea, era unha frase moi típica de antes, sí. Bueno, tamén. Pero, bueno, a ver, eran 5 anos, non? Joder, desde que chegas hasta que sales en 5 anos, sabes? Eu salín con 20, 21, 22, non me acordo, e tal. Bueno, salías, máis ou menos salías preparado, eh? Sí, claro, no. A ver, o que pasa é que no, o problema non era no centro, era no exterior, o que pensaba a xente, non? A xente pensaba que a formación profesional non tiña nivel, cando todo o contrario. A formación profesional sempre foi tremendamente importante, non? Esa escola tiña un grandísimo nivel, Claro. grandísimos profesores, que ahora algúns xa se están xubilando e todo eso, pero sí, eu creo que foi unha gran escola. Sigue sendo, pero Cal foi o teu profesor que máis te marcou alí? Bueno, tiven varios, eh. Mira, había un que se chamaba Gonzalo, non me acordo ahora o apellido, e tiña eso, a súa forma de facer as cousas, tal, pero eran cociñeiros de nivel, de bregar en moitos hotéis e tal, metidos a profesores, non? Evidentemente habría moitas carencias en canto a docencia, pero joder, aprendíamos, eh? Mira, aí está Balsa que ao mellor ti o coñeceches, Perdón, sí que coñecí. Cajaraville tamén. Ben. Que é curioso que eses eran profesores duros de roer. Fai dos cursos estivemos facendo bueno, dando un curso por todas as escolas de hostelería sobre peixes e mariscos e tal, non? Varios cociñeiros máis eu entre eles e tal. E a parte que a mí me tocaba, que era de algas, como se chama, orella de mar, esa parte de como produtos así como menos traballados ou máis descoñecidos, pois a daba eu, non? E cando fun ao IES Compostela, estaban os alumnos de Balsa, de Cajaraville, e alí estaban os dous, non? A mí non sei, incluso me pode emocionar ahora mesmo un pouco, porque os profes esos tan estrictos, tan que aprendimos un mogollón con eles e tal, estaban alí escoitándome a min, non? E ademais, seguramente con orgullo, non? No, sí, todo é super atentos e preguntando e todo eso, super interesante eso, sí. Que quinta che tocou a ti? Porque seguro que con alguén que coñecemos nesa quinta coincidiches, non? Sí, éramos a promoción número 22. <laughs> Ou fomos, bueno. Desa promoción, Marcelo, de Casa Marcelo. Quizás así o máis. Porque despois había un que seguimos sendo super amigos, curioso, que se chama Suso León. Sí. Suso León estivo en cociña, cociñaba ben, tal, non sei que, pero cando rematamos, el se iba a traballar a San Vicente do Mar, alí ao Grove. E cando rematou, colleu un día decidiu que se metía na Escola de Artes Oficios en Santiago. Sí. E acabou tendo, bueno, a día de hoxe é un artista escultor, ten unha fundición na súa casa aí no Pedroso. É dicir, pasou de cociñeiro de tal a cociñeiro pois de outra materia prima, non? Sí, non? Do traballo coas mans dun xeito tamén maravilloso, non? Sí, Que, totalmente, ao cabo, totalmente. Mira ti, non? Como son... Hai moitos amigos cociñeiros por aquí hoxe conectados eh? Vin por aí a Javi González, vin por aí a Miguel González Quintela, vin por aí a Pedro Lalo, <laughs> vexo por aí a Manel tamén de Il Popolo de Cangas, estaban todos recordando, estaba Lola Rouco tamén por aí, estaban todos recordando, bueno, Manel de feito recordaba a Cajaraville A Cajaraville. Sí, Cajaraville aínda está dando clase, eh. Por eso, o sea, quero dicir que moitos que seguramente coincidichedes con eses mestres, non? Que hoxe, pois mira ti, non? E bueno, e con aqueles 21 anos, pa onde tiraches? Bueno, a ver, mira, aí o normal era o primeiro ano xa no verán traballar, non? A mí o primeiro verán non me deixaron traballar, me dixeron que non, e tal, que tiña o 16 ou así, non? E o segundo, estiven traballando gratis, é dicir, para aprender, <laughs> Cosa que a día de hoxe, pois bueno, hai outra forma de velo. Sí. No, como se chama? En San Francisco, no, sabes que es, no convento de San Francisco, sí. aí en Juan 23. Sí. Pois en aquel momento había unha empresa que levaba o comedor, todo eso, facían mogollón de bodas, banquetes e tal. Sí, e aí foi o primeiro sitio onde traballei. Un verán duro, no, lo siguiente. Lo siguiente. Adelgacei non sei canto, eh. Ese foi o período que fixeches de prácticas, non? Sí, era... A ver, traballabas todos os veráns, eh? Claro. Sí. Esa empresa en aquel momento había feito, tiña un camión Mercedes, sabes? E había metido unha cociña dentro. Dios. Sabes, ahora falamos de food trucks, non? Sí, pero sí, aquelo sí, era, pero unha cociña espectacular, e íbamos a facer bodas, banquetes e historias con ese camión, eh? Madre mía. Sí. Estamos falando No, no. do ano Pode ser o 86 ou así, pode ser. 86. Pois Sí. mirade vos, eh? No ano 86, imaxinadevos o que podía ser aquelo, non? Era espectacular, eh? E despois un pouco o teu proceso despois deste período de prácticas, toda a historia, por onde che dirou, onde che levou? Basicamente aquí en Galicia, non? Eu algo que bueno, non me a día de hoxe non te podes arrepentir e tal, pero hubo algún momento que sí. Pois eu tiña moza e tal, tuve unha oportunidade de irme para Francia a traballar e tal, porque por Marcelo, sabes? Que Marcelo sí. Éramos super amigos en aquela época, e me dixo, pero vente e tal, que había onde traballar. E polo tema da moza e tal, pois non me atrevín a sair de Galicia, non? E andiven por diferentes sitios, a ver, onde máis estiven? Estive nun restaurante que había aquí en Culleredo, na Coruña, que se chamaba o que Faltaba, non? O que Faltaba. Un sitio típico de parrilladas de peixes, ameixas á mariñeira, paellas... Bueno, a cociña que se facía daquela, non? Lenguado meunier, gambas al ajillo... Sí. Todo eso. Pero, claro, sona así un pouco, va, eso... Pero mira, tiña un peixe tan espectacular, uns mega rodaballos, unhas palometas destas vermellas increíbles. O sea, se iban todos os días á plaza de San Agustín, bueno, espectacular. E alí traballei con este amigo meu que a día de hoxe é escultor, non? Ajá. Que che falaba antes e tal. Bueno, éramos terribles, pero moi terribles, eh? Cociñábamos de sol a sombra, eso sí, horas e horas, duro, eh? Pero a verdad que Pero ao final eso, pero eso, ese tipo de accións son, o sea, e de traballos e de esforzos son os que fan o cociñeiro que eres agora, non? E que moitos poden Totalmente, sí, non sí. se deben de olvidar nunca deso todos aqueles que queren ser cociñeiros, non? Que non se pode poñer o carro antes dos bois, non? Sí, a día de hoxe hai moita ansia por chegar rápido. Claro. Demasiado rápido, olvidándonos hai un proceso, no, que eu creo que é natural, no? Hai un proceso de que considero que tes que empezar por abaixo, pero non porque sea obligatorio empezar por abaixo, porque é o normal, non? Ti tes que saber como se pica unha cebola, unha cenoura, tal, ese tipo de cousas, e despois familiarizarte con cada producto, e despois ir avanzando, que para min é un proceso natural, non? E a día de hoxe, pois se quere ir demasiado rápido. Claro. E se está indo demasiado rápido. Bueno, eu agardo que a xente, porque levades pasado por aquí xente que sodes grandes profesionais e que levades, como digo eu, tedes o cu pelado de estar na xaula, non? E esa é a realidade, non? O sea, levades uns cuantos quilómetros como para facer entender a todos os que no seu futuro ven a posibilidade, a xente nova que ven a posibilidade de entrar no mundo da hostelería, que entendan todo o percorrido que hai que facer, non? Aquí ten pasado eso, o propio Miguel González, co que temos falado moito, o propio Javi González, bueno, con Pepe falábamos o outro día tamén, con Javi Olleros, non? O importante que é toda esa cultura de esforzo e de aprendizaxe, non? Que non podemos Temos que ver sempre que ese proceso de aprendizaxe é fundamental. Ti todo o que aprendeches na escola non che vale de nada se non o aplicas despois no exterior nese concepto de aprendizaxe que continúa, independientemente de que estás nun proceso de aprendizaxe toda a vida, non? Pero, sí, eu a día de hoxe estou aprendendo. Claro, non? Pero é importante que os rapaces entendan que ese proceso hai que pasalo, non? Bueno, eu non sei, espero que vayan abrindo os ollos dese xeito, non? Que vayan entendendo que eso é fundamental, non? Fixádevos, non? Estamos contando un pouco a historia de Juan neste caso, non? De ese proceso de que desas prácticas, desas horas de estar en esos restaurantes de sol a sol, non? Bueno, pois eso é a cociña, eso é a esencia do mundo da cociña, non o olvidemos, eh? E despois un pouco cal foi o resto. É curioso porque ti eres dos que prácticamente tes un percorrido prácticamente casi todo en Galicia, non? Sí, prácticamente todo, por non dicir todo. Claro. Mira, estiven no Corte Inglés da Coruña, estiven no centro comercial que hai aquí pegado ao Corte Inglés, da Coruña, bueno, que dixemos, destacable, eu inaugurei o 16 de Santiago. O 16? O 16. Ostra, eso non o sabía, macho. Sí, estuve no hotel de María Pita cando, bueno, era un hotel de referencia en ese momento e tal. E me fui para inaugurar o 16 como xefe de cociña e aínda estaba terminando a obra cando eu cheguei a Santiago. E, bueno, e ahora que non currei alí, eh. Me cago en la hostia. Bueno, pero bueno, aí estivemos, non? Nun sitio que, joder, é referencia, non? Home, Durante... dende logo, non? Eu creo que todo o mundo coñece ben, ademais, e seguramente que se estiveras agora seguirías tamén currando un huevo. Igual. Poucos sitios coñezo eu de que nunca baixara o traballo aí. Sí, no, o 16 sempre. É a verdade, é un sitio casi como desos valores seguros, non? Nos que na cidade sempre sabes, sempre tes como referencia ir a ese sitio, pois sabes que vas a disfrutar dunha gastronomía fantástica, sempre que non falla, non? Esos sitios que tes guardado sempre un pouco como recurso fixo, non? Sí. Nunha cidade. Eu, mira, eu me acordo cando abriu, que arriba tiñamos como un restaurante como máis mono, así máis sí, restaurante, e abaixo era todo, digamos, un pouco que agora, non? E me acordo que hacia os fines de semana, creo que era, pois viña, había música en directo con gaiteiros, con tal, bueno, había un ambiente increíble, espectacular. Sí. E había as escaleiras, estaban cheas de xente durante toda a noite que facía cola xa daquela, sabes, falamos do ano 95, para atopar sitio para cear. Eh? Sí, señor, no, sí. Esa é a realidade. E en todo este proceso hai, imagino que un punto importante, porque a creación do Grupo 9 foi en que ano? 2002. 2002. Digamos que nos empezamos aí a reunir, 2003 se formou creo que a asociación. Pero 2002, sí. Bueno, A primeira xuntanza, sin chegar a ser Grupo 9, sino de amistades, de onde se falou de poder facer, empezar a cociñar xuntos, se fixo unha estación en Cambre. Ajá. Sí, porque xa, sí. Canto tempo estivéchedes coa estación de Cambre? Esa, 16 anos, ou así, pode ser. 16, claro, sí, tranquilamente. Ou 14, no, 14, 14, 14, sí. O sea, que a reunión fíxose alí, non? Realmente na que se fraguou un pouco a idea do Grupo 9, non? Sí, digamos que os promotores foron Pepe Solla e Marcelo, non? Uh -huh. E foron chamando así bueno, nos chamaron, todo eso, empezamos a quedar para cociñar, íbamos de turismo rural, e tamén cociñábamos con a familia, tal e tal. Despois empezamos a cociñar para diferentes persoas. É curioso, En plan homenaxes e así. Esos inicios de bueno, digamos que o gran punto de implosión foi evidentemente a estación de Cambre, non? E aparte con estrela Michelin, non? Sí, se conseguiu no ano, bueno, sería o 2010, sí. Claro, como se sinte un cando recibe unha estrela Michelin por primeira vez, non? <laughs> É que bueno, sempre, pues bueno. sempre esa pregunta, non? De decir, joder, a primeira vez que a recibes, puf, ten que ser... Non, é un subidón brutal. Puf. De nervios, de emoción, non, é brutal. Eu me acordo, eu creo que estaba na presentación do Fórum Gastronómico no Hostal dos Reis Católicos. Ajá. Porque te enteras porque alguén estaba nesa cea ou nesa xuntanza que fan os de Michelin para presentalo en Madrid, non esta festa que se fai agora, era algo máis tal. E entonces empezan a chamar e de repente te chaman e cho contan e claro, te emocionas, nervios e dices, será verdad, non será verdad que me están contando, non? Claro. Un pouco así. E logo, de repente, é verdade, non? E de repente hai un cambio, non? Quero dicir, sí, é inevitable, de repente é un cambio inevitable e eu sempre digo que este tipo de cousas someten a demasiada presión, non? Isto é unha perspectiva persoal que sempre tiven e que creo que é así, non? Porque de repente xa non está a conseguila, de repente está a mantela. Claro. Que é o que mantela che mete máis presión, non? Claro, máis presión. A ver, primeiro, porque o que máis ou que menos da nosa profesión lle gustaría chegar a ese estatus, non? Ben? Ajá. É algo super, é como un avance, unha evolución de que se ti decides ter un restaurante tal, non sei que tiñas moi claro que é unha línea que nunca vai a chegar a esa historia, pois é como algo, eso, que en certa medida podes traballar ao mellor hacia eso, sin obsesionarte, o que sea. E de repente chega, bueno, e aí cambian as cousas, sabes? A mente cambia, e hai que ter moito control. Claro. Porque tendes eu creo que a gran equivocación que cometemos os cociñeiros é que tendes a magnificala e te metes en historias que quizás é unha equivocación, é dicir, de repente tal e dices, no, pois joder, o espacio non sirve, vamos a cerrar, vamos a invertir, tal, non sei que, é dicir, te estás metendo máis gasto, máis personal, tal, e de repente, ojo, que ao mellor os números non cadran, sabes? E coa presión de que se o estou facendo ben, non? É que por eso digo que a presión chega cando tes que mantela, non? Claro. E as exixencias, eu sempre digo que te fan plantexar realmente hasta que punto te compensa manter esa presión, non? Sí. Quero dicir, non é fácil, creo que esta situación, que esta cuestión somete demasiada presión aos establecementos que recibides esa estrela, non? Todo o mundo sabe que eu teño certas reticencias hacia o funcionamento da guía Michelin, sobre todo porque non acabas moito de saber, bueno, xa sabemos como son os franceses, non? Pero nunca acabas moito por saber cales son as razóns para dar e para quitar, non? Porque nin eles mesmos as explican, e é unha cousa que a min sempre me cabrea un pouco, non? Porque eu creo que é interesante e importante para vos saber un pouco como ten que ser, o sea, quero dicir, vos quitaría moita presión a calquera que teña unha estrela Michelin ou dúas ou a que sexa, o feito de saber, oye, onde non podes cagala e que cousas tes que mellorar, non? Porque ao final, o que debería de ser unha guía e un premio como ese, debería ser un sistema para que ti mellores no teu traballo, non? Non ese concepto de competitividade, de presión, de unha carreira continua de fondo, non? Na que estás máis pendiente o mellor de manter todo ese concepto que de cociñar, mesmamente, que realmente debería ser o que te leve a gañar unha estrela ou a... Entendes, non? Quero dicir, está demasiado exercemos demasiada presión e un pouco oscurantista, non? Dende a miña perspectiva, insisto. Isto é unha opinión persoal. Sí, aparte que chega a obsesionarte de tal maneira que desvirtúa incluso a túa forma de cociñar e incluso a túa personalidade, non? Á hora de cociñar, non? Despois, claro, coa historia é que todos os meses de novembro dos seguintes anos estás que te subes polas paredes claro. de preocupado e nervioso, porque ao final é un premio maravilloso, fantástico, que nos primeiros meses, no primeiro momento, axuda a que subas, te sitúa aí nun estatus que hasta ese momento ni de coña ibas a estar, ben? Pero, bueno, chega xente tamén, chega máis xente de fora, sí. Importante, eso é moi importante, sí, claro, non? Claro. A verdade é que suma moito, pero claro, e se de repente cha quitan, ti non deixas de ser unha mini pequena empresa. Claro. Sí, o sea, e al día, es decir, hoy jueves maravilloso y mañana viernes que salió la guía ayer es un puto desastre. Non é así. Non é así. Pero en canto che quitan a estrela, bum,. Peligra ese proxecto, non? Bueno, aquí vou a facer un momento, un pequeno paréntesi, Juan, porque se me acumularon as preguntas, non? Entón, como... Pois un saúdo para todos os que... Pois vou a revisar, vou a tirar pa atrás, joder, é tanto que teño que tirar pa atrás, espera, porque, bueno, aquí hai un montón de preguntas e non quero deixalas atrás. A ver, vamos a ver... Quero ir hasta onde estén para non quedar ningunha, vale? A ver, creo que a primeira está por aquí. Que non sexa comprometida, eh? <laughs> A ver, di, por exemplo, comezamos por Arancha Roncero, que di: Juan, tes de que agradecerlle algo ao teu tío, o profe de religión? Teño que agradecerlle todo, eh? Bueno, el o sabe, está orgulloso, eh? Porque tamén, que non o comentamos, eu son profesor de formación profesional. Sí, non? bueno, ahora iba a entrar en O sea, eso. Que tal? E tamén foi porque el me dixo: oye, por que non? O sea que é unha persoa finalmente importante, non? Bueno, precisamente Arancha di que eres un profesional extraordinario, pero a persoa é espectacular, eh? Bueno. Aquí Conchi di, Conchi Zúñiga, que solo pudo ir unha vez a Vido, pero que lle gustou moitísimo. Sigo, eh? A ver, espera, porque hai máis, xa che digo que... Bueno, por exemplo, Lola Rouco, non? Que preguntaba como se compaxina ser profesor e ter un restaurante, engado eu, de éxito. <laughs> Pois, como se compaxina? No restaurante tendo un bo equipo. Elemento É dicir, fundamental, aí está. Básicamente, no? Evidentemente ti despois lle dedicas moitas horas, moito coche de ir, tal, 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 é dicir, de moverte moito, hai unha parte de sacrificio, pero fundamental é que sea un equipo que realmente é o que sempre está, é sempre o que saca o traballo adiante, no? E que é o máis difícil de conseguir formar, non? Sí, moi complicado, sí. Encontrar ese grupo de xente no que depositar a confianza absoluta, na que ti sepas que podes ir fora en calquer momento e saber que a xente, eu sempre digo que a xente non note que non estás. Claro. Oye. E que a veces dicen que fun e tal, e non estaba o cociñeiro, claro, e ti lle dirías, aínda que estea, ao mellor non estou cociñando. Claro. Sabes? Porque, claro, certamente eres ti o empresario, moitas veces estás atendendo a tantas cousas, porque mira o que temos que atender a día de hoxe. Sí. La parte económica, la parte de creativa, a parte financieira, as redes sociais, sabes? As reservas, atendes a tantas cousas que a veces non estás tanto na cociña como che gustaría. Claro. Bueno, eu sigo aquí revisando porque teño, claro, teño aquí un montón delas acumuladas, eh? Bueno, os que son cociñeiros todavía non preguntaron nada, eh? <laughs> Bueno, Lola sí, pero quero dicir que, a ver, Sí, que Lola é cociñeira, sí. Bueno, aquí Maite decía que nas miñas clases había 42 aproximadamente, que como sempre a última, ela sempre era a última, por eso sempre se acorda. <laughs> Conchi, que é profesora, di, pero os 50 de antes non ten nada que ver cos 50 de agora, a lo menos os pequerrechos. <laughs> Bueno, seguimos mirando por aquí. A ver, bueno, eso decía antes que Manel de Il Popolo decía que se lembraba de Balsa de Cajaraville perfectamente. A ver, bueno, ese Xoán aí, Fernando Rodríguez Camaño, perdoade que parezco así un pouco como lerdo, ¿no? Pero que estou revisando <laughs> aquí pouco a pouco todo. Bueno, a ver, Raquel, por exemplo, <clears throat> pregunta que si pode ser que esto falábamos ti máis eu hoxe un pouco fora de micrófono, non? Evidentemente, o sea, esto require un análise moito máis amplo, non? Pero pregunta que cal é a opción que des a túa opción de sobre para a hostelería como vai a poder sair desto. Bueno, eso xa é complicado dar unha eu imagino que podes dar un pouco a túa visión, non? Que eu xa máis ou menos a coñezo. A miña visión máis personal, de, sí, claro, claro. De estar loitando porque Vido continúe, non? Claro. E creo que a gran maioría estamos loitando en eso, non? Porque a ver, ti podes ter economía para aguantar un tempo, para aguantar todo esto é imposible, non? Finalmente habrá moita xente que non poida continuar co seu proxecto, ben? Eso é unha realidade absoluta. E o que queira continuar seguramente teña que seguir, é dicir, endebidarse moito máis. Sabes? De repente, imagínate, ti tes os teus números. totalmente cadrados, as cosas van ben, pode ser un ano máis tranquilo, un ano mellor, pero é dicir, o proxecto está aí, ti estás pagando a túa inversión, é dicir, todo cadra, e de repente esto, sabes? É casi, eu o tiña falado así nunha conversa así como máis íntima, é dicir, nós levamos 3 anos e medio, casi 4, claro, setembro, claro, xa casi está aí setembro, faremos 4, e a inversión inicial estaba bastante tal, pois ahora mismo habrá que, eu ahora mismo teño que buscar financiación, claro. É casi como volver a empezar. Sí, non, é que ao final, a ver, e eso creo que o falábamos ti máis eu antes, non? E é realidade, non? Primeiro, <clears throat> aquí vai haber diferentes puntos, non? Primeiro, cantos nin siquera van a poder abrir a porta, eso para empezar, non? Sí, sí. Cantos dos que poden ter previsto abrir a porta, pero que de repente, coa limitación de aforo, tiñan que plantexarse si abren ou non a porta, non? Despois, unha vez feito ese espazamento de mesas, esa reducción de aforo, como vai a ser o funcionamento? E hoxe falábamos, insisto, pola mañán, Juan, mais é unha cousa moi importante, non? Que os primeiros que van a ter que protexerse son os traballadores. Sí. Porque se está focalizando todo moito nos consumidores, que evidentemente é importante, pero os primeiros que realmente van a ter que protexerse e ter que cambiar un xeito de traballar van a ser o sea, a vosa propia xente do local, non? Sí, eu vexo así, eu vexo, mira, pero é unha visión de aquí do salón, eh? Sí, por é donde nos movemos, non? Claro. Eu me imagino que nos van a limitar o aforo, segurísimo, ben? E donde antes podías dar un servicio sábado de noite de 40 persoas, pois ao mellor poderás dar 20. Entonces, si eso vai a ser o que podes facer, non pode continuar o restaurante adiante. Claro. Ben? E ti falabas esta mañán, <clears throat> claro, ti falabas ademais esta mañán unha clave, non? Que o mellor aquí o que si vai haber un cambio no concepto do traballo de turnos, non? Dese concepto, ese concepto que está tan arraigado fora e que aquí todavía non temos moi asumido, non? Claro, eu sempre fago unha crítica a ver, eu creo que en Galicia é un gran sitio para ter un restaurante, a Coruña é igual, todo eso, pero fago unha crítica de que ti tratas de regular a hora de chegada dos teus clientes, moitas veces recibes malas contestacións, e simplemente o fas para que non cheguen todos xuntos, que aínda que tuveras 10 camareiros máis e 20 persoas na cociña, sería imposible, non? E recibes malas contestacións. E moitos desos que che contestan mal se van a la capital, a Madrid, y allí dicen, yo quiero ya una reserva así en el restaurante de moda, mega guay, super decoración, tal, super respetable, y dice a las 10:30, y dice, no, mire, tenemos mesa a las 9 o a las 11, y como corderitos, tal. E despois chegan aquí, e ti de boas maneiras lle dices, oye, por que non veñen ás 9:30 ou tal? No, pois eso, vamos, eu, desde o meu punto de vista, vamos a ter que mentalizarnos de que vai a ser así. Sí, está claro. Eu non podo facer uso, creo que non se vai a poder facer uso de unha mesa de un restaurante de forma indefinida, sabes, ao largo dunha noite. No, está claro, está claro. Despois, Porque xa tes establecementos no que tes un servicio, como digo eu, de sobremesa, que é fora da mesa. Nos locais que teñen, efectivamente. hai locais que teñen zonas específicas para esa sobremesa, que te queres tomar unha copa, séntaste aquí, te tomas unha copa, te tomas un outro café, pero aquí, entón, hai unha circulación que é lóxica. Claro, hai locais que non teñen esa posibilidade, non? E Claro. e como usuarios, como consumidores, temos que respetar que eso sexa así, non? Que pasa? Que en Galicia temos moita sorte porque non hai demasiadas normas marcadas, non? E o problema é que eso nos fai envalentonarnos e creer que temos a disposición <laughs> dun restaurante como que ten disposición do salón da casa, non? E é certo que nese aspecto, que xa temos falado moito tamén do tema de reservas, da falta de respeto que existe un pouco hacia ese elemento de que cando fas unha reserva non aparece ese tipo de cousas, todo o problema que xenera, non, para o hosteleiro, non? Iso é un tema que daría moito por debatir Pero si é certo que fixádevos, non? Nesta percepción persoal que máis ou menos está plantexando Juan, está plantexando cousas que hai que ter que valorar e pensar moi fríamente, eh? E iso É igual, cando ti ahora vayas a un restaurante, é o que falábamos pola mañá, non? É dicir, Eu terei que, o meu persoal cando chegue, pois terá que pasar por uns protocolos, non? De tomar temperatura e tal, non sei que, porque queremos dar, os restaurantes queremos dar esa seguridade, non? Ben, ao marxen, isto estou falando de ao marxen do que nos obliguen a facer, e que teñamos, ojalá teñamos que seguir todos, non? É dicir, vale, despois os comerciais, proveedores e tal, pois tamén terán que pasar por ese protocolo, ou facer todo máis por teléfono, o que sea. Ben, por qué? Porque ti non podes arriscar ao teu persoal a que chegue alguén e se poida enfermar o teu persoal, non? E cos clientes vai a ser igual, vas a ter que pasar por un protocolo. A non ser que nos fagan a proba esa a todos e de repente todos podamos decir yo estoy sano, yo estoy malito e tengo que darme un tiempo en cuarentena, tal, non? Efectivamente. Entonces que sea seguro, pero eso non vai a ser. Pero bueno, Sabes? Vai a ser. como Entonces os clientes Claro. ao final van a ter que pasar por un protocolo para chegar á súa mesa, porque todo o mundo di, no, yo quiero un restaurante que me dé seguridad e tal, pero os restaurantes y sus empleados tamén necesitan de seguridad. De seguridad, é importantísimo. Claro. Sí, no, é que eso é un tema do que non se está falando moito e que me gustaba moito cando facías referencia esta mañá. Bueno, Raquel tamén preguntaba que falando de food trucks, takeaway, salir con eles a zonas comuns ao aire libre, si crees que sería factible, sin ser en eventos para que se active o consumo de novo. Ese é un elemento complicado porque o tema do food trucks, e aquí se me permites contesto eu, Sí, que te controlas. Por eso, o tema de food trucks, aquí hai un elemento engadido que é o que vai xenerar unha complexidade. É máis, o concepto de food trucks pode que se atope na última liña da cadea, porque se atopa dentro dos eventos públicos abertos e con público que non está determinado, quero dicir, como caso de concertos, etcétera, etcétera. Co cual, é outro sector que vai a estar seriamente perxudicado e vai ser dos últimos da cadea en poder incorporarse a esa marcha. Non sei, neste caso, si o que pode existir que a regulación que existe nas cidades, porque lembremos que aquí hai unha normativa nacional, non? Que é bastante indeterminada e que deixa todo en mans da legislación propia de cada concello, non? Entón aí o elemento, así como en países como Holanda, Bélxica, o propio Estados Unidos, eso está máis aberto e máis posible que ti con un food trucks podas moverte por distintas cidades e vender de xeito ambulante o teu produto, o que sí ao mellor sería interesante de cara a buscar solucións tamén para os food trucks, non? O de que os concellos pensen en crear unha regulación específica para que, de xeito puntual, en datas como fin de semana e tal, se poda levar a cabo algunha acción de simplemente que ti podas ubicar o teu food truck. Pero o que son organización de eventos concretos, polo que eu puden saber estos días, polo que puden averiguar, vai a estar complicado de momento, insisto, porque está integrado nesa lista dos que son eventos públicos ao aire libre, concertos, festivais, etcétera, etcétera. Por eso que, insisto, é un tema que está complicado, aínda que estos días intentaremos afondar un poquiño máis nelo, e xa iremos contando. Bueno, Lola Rouco me preguntaba que hai un montón delas, ao final Veña, veña. Que é o máis importante de un plato, cales son os produtos cos que te gusta sorprender o cliente e cando cociñas, en que pensas? Tres preguntas. Tres preguntas en unha. Bueno, que penso cando cociño? Bah, pensas moitas cousas, non? É dicir, pode ser un momento en que non poidas pensar nada, simplemente estés pensando en sacar ese traballo o antes posible para adiante, ou que podes facelo con tranquilidade, sabes? Claro. E incluso estás pensando no propio plato, en como podes mellorar, non? É dicir, hai platos que están vivos, sabes? A veces fas un menú de degustación e hai platos que desde o primeiro momento que o empezaches a presentar aos clientes, non? Aos comensais, hasta que te remates o das por finalizado ese menú, vamos, hai unha evolución pero increíble. Increíble, claro. Por qué? Porque ti, ou polo menos eu o fago, non? Vas pensando en como podes mellorar día a día o teu traballo, non? Entón vas vendo, oh, podo mellorar así e tal, ou a xente do teu equipo colabora tamén, e os propios clientes van che dando certos matices a hora de comer ese plato, e ti os vas tendo en conta, non? Entón é unha cousa viva, non? Digamos, non? Claro. Non sei a outra parte da Bueno, pregunta cal era. Con que produtos te gustaba sorprender os teus clientes? Bueno, ti eres moito do produto da terra, eso creo que Sí, eu creo que sí. Indudable, non? Creo que temos que facer aí aínda hai moito traballo por facer co produto de Galicia e todos. Pero bueno, cada día hai mellores productores con ganas e que dan chegada ao restaurante. Bueno, despois por aí había comentarios de Jorge Gago co seu humor característico de Caldas, que decía, referente ao da guía Michelin, que va, mola máis o secretismo, aí está o fetiche. Un pouco sarcástico, oye. Está ben, está ben. Despois, Miguel Garea, o amigo de Viscato, sí. que decía, como ves o tema de delivery, que parece se coma unha posibilidade por moitos cociñeiros de renome? Bueno, a ver, o delivery es la gran conversación que temos todos ahora, sabes? Como todos nos vamos a meter aí. Claro, porque dices, porque a xente se vai asustar, vai a quedar nas casas, tal, non sei que. Bueno, é un camiño. Claro. Un camiño, eu creo que en certa medida totalmente virxen en Galicia, non? Ben? Eu creo que é un camiño que ten moitas vertientes, hai moitas formas de cociñar e que chegue ao comensal. Vamos, eu creo que vai a ser un antes e un despois coa comida de levar para casa ou para outros lugares, non? Todo está nun proceso de evolución e reconversión. Mira ti, estou facendo un programa dende a cociña da miña casa. Efectivamente. Que che vou a contar eu, eh? Sí. Que che vou a contar, eh? No, pero sí que vai haber un antes e un despois. A que nivel vai a ser o despois? Non se sabe, Non se basicamente. sabe. O sea, cada un apostará polo que considera e habrá cosas que sí se queden e que sirvan e outras pois que non che van a servir, non? Efectivamente, efectivamente. Non sei, bueno, é preocupante, bueno, en certa medida é preocupante, pero por outra é como un renacer, non? Sí, o que eu creo que falábamos esta mañá unha cousa, non, Juan, que o que temos é que cada un, ou que tedes, é cada un sentarse un momento, pensar no seu negocio e ver e abrir portas hacia diante. Quero decir, independentemente da situación tremendamente complicada que temos, me imagino todos os que teñen un negocio e que non saben realmente se van a poder abrir as súas portas ou non, pero sí é certo que é momento de sentarse a pensar en de que xeito pode abrir as portas, non? E valorar todas as posibilidades, todas as opcións que hai por diante, non? Eu creo que eso é o que temos que intentar facer, que non vai a ser fácil, que igual non é posible, probablemente, pero se abren outras posibilidades. Si é certo que no sector sempre ha habido algunha parte do sector que estaba un pouco acomodada no que sempre funcionaba e que agora de repente ten que poñerse a pensar e a reconvertirse, non? E sempre dá pereza cando estás acomodado nese punto no que crees que todo xa che vai ben, non tes que facer moito máis, non? Non, agora tes que de repente levantar a cabeza e mirar hacia diante e dicir, coño, que panorama teño diante, que podo facer, cales poden ser as miñas opcións? E hai que reconvertirse, é necesario, non? Sí, a ver, eu teño, non sei, xa casi unha libreta chea de anotacións e de posibilidades, de ideas, tal, non sei que, todo eso, despois hai que centralo. Claro. E saber onde estás ubicado, que tes ao rededor, a túa tipoloxía de clientela, incluso si me gustaría chegar a outra tipoloxía de clientela, ben, todo eso hai que poñelo aí. Despois, e intentalo. O que che funcione, guai, e o que non che funcione, pois a outra cousa, intentas outro xeito. Efectivamente. Parado non se pode estar. Bueno, estaba Porque perdona, dime. Sí, nada, nada, que sí. decías que por qué que parado non se pode estar. No, non podes estar no. A ver, Claro. tes unha responsabilidade moi importante, sabes? Claro. Cos teus clientes, co teu persoal, sabes? E co teu esforzo de moitos anos, non? Entonces, hai que tirar para diante, sempre, si se pode, hai que tirar para diante e abrir, porque de repente descubres cousas que dices ti, ostras, pois mira, isto eu non o tiña en conta, incluso sirvo para isto, non? Efectivamente. Bueno, preguntaba por aí Maite Viñas si non te olvidabas de cociñar estos días, e non, porque ti ademais estás colgando de vez en cando algunha receitiña, algunha cousiña por aí, o sea que cociñar lle estás dando duramente, non? No, non tan duramente. Basicamente, no. Mira, eu vivo solo e cando está meu fillo comigo e cando realmente cociño. Despois, cociñar para un solo non era fácil. No. Tiras de básicos nada máis. A mí me vas a decir. Claro. E non son cociñeiro. Pero bueno, vas facendo cousas, incluso cousas que ou facía moitos anos que non facías, ou que é a primeira vez que vas a facer. Oye, bueno. Cantos ovos fritos te fixeches estos días? Ah, ningún. Non? No. Ai, Dios, eu uns cuantos, macho. Que va, que va. Mira, porque estes días está comigo Xián, que é o meu fillo, entonces el está nunha historia de comida sana, saludable, entonces tiramos moito de verduras, nada, do frito bastante pouco. Sí? Bastante pouco, sí. Eu é Intentamos que me adapto eu ao comensal principal. Que remedio che queda, macho? Claro. Bueno, mira, conta unha historia aquí Pedro Lalo, vale? De Ourense. Pedro Lalo, sí, o coñezo. Bueno, decía, Xoán non se acordará, traballei unha tempada en Cambre e vivía solo. No seu día libre iba de vez en cando a comer á estación. E Xoán sempre foi moi hospitalario, sempre se ofrecía a que fose por alí a rematar o servicio para non sentirme solo. Mil gracias. Bueno, pois bonito eso, eh? Moi formoso, sí. Pois Pois non sei se me acordo, eh? Pero que aí o coñezo perfectamente. Sí, que o coñezo. Bueno, estaba vendo aquí que, mira, nosa amiga da Beiba que escribe dende República Dominicana decía que os negocios de comidas están funcionando con delivery e no seu defecto os envíos e repartidores con Uber Eats, etcétera, etcétera. Bueno, pois mira, ese é un pouco que tamén tenemos que ir véndonos reflexados no que pasa noutros países, non? No que vai pasando, do que van facendo outros países que están superando esta situación. Bueno, mira, Alex Veiga dende Noruega que di que concorda na diferencia que existe entre clientes por nacionalidades, que de cara a respetar as condicións do establecemento, no supermercado pecha ás 21 e ás 20:50 xa pechan as portas. Bueno, ese é un elemento que os galegos, os españois, os galegos temos que mellorar moito, non? Nese aspecto. Bueno, estou mirando por aquí a ver si bueno, aquí Belisa di que é verdade que cuanto máis te adaptes ao cliente, máis te tiran, hai excepcións, evidentemente. Bueno, é que uf, a ver, Lola Rouco que sigue aquí preguntando. Lola Rouco vaiche bombardear. Creo que tiña que facerche unha entrevista, tiña que facerche personal. unha entrevista ela sola, eh? Que produtos non deben faltar nunca á hora de cociñar? Crees que se valora o traballo dun cociñeiro? Sintes que satisfaces os teus clientes no teu restaurante? Si non foses cociñeiro neste momento, que te hubiera gustado ser? Bueno, é complicado. É complicado, pero bueno, eu sei que calquera cosa relacionada coa creatividade creo que coa parte estética, todo eso creo que se me hubiera dado ben, eu considero que sí. Despois, os clientes, bueno, eu creo que é unha das satisfaccións, non? Cando un cliente incluso veñen á cociña, que tes a día de hoxe as cociñas prácticamente todas se pode entrar perfectamente, ben? Están limpas, máis ou menos ordenadas, depende da hora do servicio. Cando chegan e che dicen que estiveron super a gusto, que disfrutaron, eu creo que é do mellor. En xeral a xente disfruta dos restaurantes, non? Moitas veces disfruta máis do ambiente, da atención, de como eres ti, como é o teu persoal, como é en xeral o conxunto do restaurante, disfrutan máis deso que o mellor da... É dicir, destaca máis eso que o mellor a cociña, a comida. Eu creo que é un éxito. Cando alguén fálache de todo de forma positiva e deixa para final a cociña, eu creo que o conxunto está moi ben. Está moi ben. Non? Eu creo que é importante, sí. Bueno, eu recoméndoche que despois, cando quede colgada a entrevista, entres, ves esos comentarios e revises, porque seguro que se me escapou algunha pregunta, vale? E si tes un ratiño, si tes un ratiño e che apetece, si podes contestalas, agradeceríacho moito, ben, non? Porque ben, o farei, sí que farei. A verdade é que ademais hai moita xente aí que está disfrutando ademais de esta charla, non? Pero, bueno, decía, por exemplo, Arancha aí que cal era o teu plato estrella. Si tuviera que definir a túa cociña, é complicado, non? Sempre decir que cun plato... É complicado, porque aparte que, mira, cando falábamos antes, eu que empecé nos anos 80. Claro. Non? O 90. El lenguado meunier, tal, non sei que, as parrilladas de pescado, de tal. Fíjate, si eu me hubiera quedado en esa cociña, sabes? Sería, non sei como sería, non? E ves que vas evolucionando, pero vas evolucionando porque tes, por exemplo, invirtes en todo isto que hai aquí atrás, sabes? Vas a viaxas, que eu creo que a gran diferencia ven de que de repente viaxamos, temos tempo para viaxar, coñecemos e tal, e que cando viaxas coa mente aberta, sabes? Hai moitas cousas que entran en esta cabeza e que despois acaban véndose reflexadas na túa forma de cociñar, claro, non? Claro. É dicir, un cociñeiro hoxe en día pois, é alguén que está completamente aberto ás influencias non só de gastronómicas, sabes? Sí. De estéticas, de cultura, sabes? A cultura é moi importante para que eu creo que para avanzar, ¿no? Sabes? Leer, molestarte, a música, toda esa parte é moi importante para... Fíxate ti que a última vez que te entrevistei, que charlamos un rato, viñas de estar nunha viaxe, donde fora? En Australia, pode ser? Ah, fora, cando fora a Australia, sí. Efectivamente, sí. ¿no? Que me diría a min claro. En el año 84 que eu acabaría, gracias a ser cociñero, gracias a cociña, poder viaxar a Australia a cociñar alí, ¿no? Impensable. Impensable, non? Sí. Bueno, pero afortunadamente é unha das riquezas que hoxe en día ten este traballo, non? O de cociñeiro, quero dicir que se internacionalizou e se globalizou, que permite que ese sea un dos elementos básicos da vosa propia formación, non? Viaxar, sí. Ir a outros países, descubrir outro xeito de cociñar, adaptar cousas que vas descubrindo ao que é o que vai enriquecendo a vosa cociña, non? Ese é un elemento fundamental. Sí, eu creo que sí, para min é fundamental. Antes alguén preguntaba si está valorado o cociñeiro, pois eu creo que sí está valorado. Cando eu empecé, os cociñeros estaban en cociñas que casi todas eran en sótanos, en lugares que nin a luz do día se veía, e non se sabía quen cociñaba, non había nombres. Eh? E a día de hoxe, joder, vas pola rúa e de repente ven alguén: ah, tú eres Crujeiras, eh? Sí, pois que guai, que non sei que. Sabes? E te sigue sorprendendo, non? Claro, pero joder, é unha profesión que está recoñecida, sabes? E a xente disfruta co que ti fas, non? Que é tremendamente maravilloso eso, non? Bueno, estaba vendo por aquí, di Alex Veiga moitas preguntas para un chef como a ti, que como introduces, bueno, claro, é que por eso che digo que despois botes un vistazo, porque seguro que nos quedaron varias preguntas polo camiño, vale? Que como introduces a cociña internacional no teu restaurante e cales son as cociñas de fora que che parecen máis interesantes. Bueno, interesantes son as que vas descubrindo, sabes? Si viaxas a México, eu viaxei a México, me pareceu unha cociña maravillosa, espectacular. É dicir, si ti tes a posibilidade de viaxar e coñecer as cociñas no lugar, a percepción cambia. Eh? É dicir, ti ahora eu, por exemplo, podo baixar a comer bueno, a un restaurante a comer sushi e tal, non sei que. Bueno, bien, o valoras, tal, non sei que, pero si un día podes viaxar a Xapón e comer alí e ver como se elabora e todo eso, ojo, Ojo, claro. sabes? Cambian as cousas, non? E a valoración que vas a ter despois tamén é distinta, non? Claro, é o que aprendes, non? É Claro. vendo facer as cousas, sí, eu creo que esa parte que te enriquece ao viaxar non é simplemente a cociña, tamén é a xente que vas coñecendo, non? Claro. Sabes? Esa parte suma moito. E o que che aporta, cada persoa que coñeces vais a aportar sempre algo. Bueno, andaba por aí pegando berridos e aplausos un tal Javi González, decía "Apertas Cruji". Creo, desde Valencia. Sí, anda por lá por aquelas terras do bueno, Perla Conde di que o prato que máis te sorprendeu nesas túas viaxes, cal foi? Bueno, a ver, sempre podes dicir así a cousa como máis extraordinaria que podeches comer. Platos moitos, porque... Pero máis que platos son momentos, non? Son momentos de con quen compartes. Claro. Sabes? Pois ao mellor hasta houbo, cando fun a Australia, houbo unha xente que nos invitou o domingo á súa barbacoa, non? Que todos os domingos tal, a súa casa, tal. E, joder, unha xente que a mí non me coñecía de nada, e que abriu a súa casa, a súa familia, a súa mesa, e fixeron unha barbacoa alí para nós. Joder, ese é un bo momento. Sabes? Claro. Eu non me acordo que carne podía haber sido, que foi, non? Pero si recordas eso, o ben que che soubo polo que viviches. Onte eu Polo falaba que viviches. Claro. Onte Moitas falaba, veces, onte falaba precisamente con alguén algo importante, non? A veces co viño, non? O viño, un viño, si non eres unha persoa que esteas moi metido no mundo do viño, ao final un viño ou che gusta ou non che gusta, non? Pero como cambia o sabor dun viño, por moi bo que sexa, dependendo da compaña que teñas, non? Claro. Podes estar tomando o mellor viño do mundo, pero como a compaña sexa un desastre, macho, Sí. olvídate, eh? Sí, a veces, joder, abres unha botella de viño, estás con unha persoa e hai unha conversa e tal, non sei que. Joder, esos son momentos maravillosos. Eso non ten precio, xa cho digo. No, eso... no. Bueno, antes... Eu ahora podo ter unha botella de 600 euros aí na alacena, a abro. Sí. Bien, bien. Vale. Pero esa botella abres, estás con a persoa, eso de conversando, tal, non sei que, e ese viño adquire xa o Outra valor que dimensión. podía ter. E máis, sí, incluso. Eso bueno, o sea, o viño máis sinxelo pode ser o mellor do mundo se a compañía é adecuada, e eso é fundamental. Antes de rematar, unha pregunta máis, Miguel González Quintela, noso amigo Miguel, Sí. que di que sintes cando, sin querer sabelo, pola túa forma de ser, eres un dos cociñeiros máis admirado, querido e respetado polos teus compañeiros, cando apenas non nos vemos? Unha aperta grande. Bueno, unhas palabras ben bonitas aí. <laughs> Bueno, non sei se son admirado ou non, nin si me teño que ser. A mí o que, bueno, si me valoran por quen son e todo eso como persoa, pois para min é realmente é o importante, non? Fíxate. Pero bueno, é bonito o que acaba de decir Miguel. Fíxate, te acordas como comezábamos esta entrevista, non? Que aquí nos gustaba coñecer a persoa que está detrás do profesional, non? Claro, claro. E ao final acabamos falando de que as persoas ao final somos os que facemos os profesionais, non? A persoa que un é o profesional que despois mostra, non? Por outras moitas cousas, e para min eso é moi importante e ten un valor increíble, non? Juan, antes de rematar, este programa é así un pouco estrano, vale? De repente estamos así falando tremendamente serios, de repente eu son un tío profesional e teño un departamento de unha redacción, teño un departamento que se encarga da parte de test e cuestionarios, vale? Sí. Eu son o que fago as preguntas ao final que mellor funcionan son as que fai o noso departamento de test e cuestionarios, vale? Ti non te preocupes, estamos agora incorporando, vais a parar un momento así a imaxe, pero seguimos aquí, vale? Estamos, non te vayas, ti sigues aí, non? No, estou, sí. Bueno, estamos chamando o noso departamento de test e cuestionarios. Non sabemos nunca quen vai a sair, vale? Primeiro, non sabemos nunca si nos van a coller o teléfono. Eso pa empezar, así funciona este departamento, vale? E despois non sabemos tampouco quen vai a sair, se vai sair Adriana ou Aitana. Ah, pois está Adriana Lomba, aí está. Adriana, preséntoche, preséntoche a Juan, Juan preséntoche a Adriana, e este é o momento no que veñen esas preguntas máis sesudas, non? Esas preguntas nas que non sabes realmente o que che vai a pasar, vale? Entón, Pero quen é Adriana? Quen é Adriana? Adriana é a nosa responsable de test e cuestionarios, eh? Ben. É a que... Esa é unha boa pregunta, quen é Adriana, que non sei se José hoxe quererá contestala. Pois veña, que a conteste, que a conteste. Adriana é parte fundamental deste programa. Entón, claro, cando como calquer engranaxe maravilloso, cando non está, o engranaxe non é o mesmo, o funcionamento non é o mesmo. Entón, hai veces que non está. Pero hoxe afortunadamente está e creo que sería o punto perfecto para redondear esta maravillosa entrevista. Entón, a partir deste momento, agora quedas, espera, vou a cambiar o plano para que se poda ver este momento tete a tete, entre Adriana Lomba e Juan Crujeiras. Bueno, Juan, estás preparado? Non, pero bueno. Que vamos a facer? Sí, home, como non vas a estar? Claro que sí. Vale. Eu vouche facer... No, eu vouche dar dúas opcións, vale? Dúas opcións e ti tes que escoller unha. Ben. É moi sinxelo. Uh -huh. Vale. A ver, ti que preferirías? Comer unha sola cosa o resto da túa vida ou variar, pero que foran comidas sosas e con pouco sabor? Unha sola cousa toda a vida. Bueno. Prepara a cabeza porque vas a acabar tolo dela, xa cho digo, eh? Complicado responder eso. Porque unha sola cousa toda a vida te aburrirías, e o resto que é soso e tal, bueno, eu, é variado, pois eu iría polo soso variado, o sea, bueno, buscaría forma de sazonalo. No, non se pode. Non vale, non. Nin cociñalo, nin nada. Non. Ese é o problema. Pois difícil, Xa. De situarse aí, eh? Ah, eu, bueno, si fose, si me deran caldo toda a vida, igual xa aguantaba, eh? Carais, carais. Bueno, os nosos avós e tal acabaron ben fartos do caldo, eh? Sí. E do pan de millo, pero bueno. Bueno, pois venga, variado. Variado, vale. Bien. A ver, que preferirías? Ter 10 anos toda a túa vida ou ter 60 anos toda a túa vida? Supoño que 60 anos toda a vida. Sí. Eu tuve unha infancia ben bonita, sabes, non teño ningunha queixa da miña infancia, pero creo que me quedaría nos 60, porque estou máis cerca dos 60 que dos 10 agora mesmo. Bueno, e considero que nestes momentos é un bo momento da O sea, miña vida. realmente é non pasar polo resto das etapas. Bueno, xa está, non poñas tantas condicións, que si non, que non pode ser. É complicado, eh? Claro, é complicada é que esta muller, eh? Por eso xa che dixen que ibas a tolear, xa che dixen. Vale, veña, seguinte, que ai, como somos. A ver, que preferirías? Que ninguén fose á túa boda ou similar, ou que ninguén fose ao teu funeral? Que chungo, Dios. Bueno, que ninguén fose ao meu funeral, é que realmente non me importaría. Non me iba a enterar, non? Non, pero Si, xa sei o que pode significar. Lo que no se ve no existe, Adriana. Claro. E outro, bueno, se entende que si vas a facer unha boda que queres invitar a xente que máis queres, amistades e todo eso, e deberían de estar, non? É unha festa voluntaria, non? Sí, a outra tamén, eh? A outra, bueno, a outra Bueno. forzada. Pero bueno. Vale. A ver, que preferirías? Ser moi bo en algo que detestas ou ser moi malo en algo que adoras? Te peta la cabeza, macho, te peta la cabeza con este test. Sí, a verdade que sí. Vai caer mal al final. A primeira, perdona que me acabo de centrar. Ser bo en algo que detesto. Sí? Sí. Vale. Vale. Pero non me podes decir ese sí ao final, que sabes, Claro, claro, que me fas dubidar, eso non pode ser. O deixas jodido, Adriana, por Dios. O sea, que Claro. Nos deixas os dous claro. Hai que dar seguridade. Claro. No. Ves, é mellor que non veña. No, si está ben, si está ben. A ver. Esta, bueno, esta é máis sinxela tamén. Que prefires? Poder voar ou poder teletransportarte? Ah, teletransportarme. Eso molaría moito, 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 moito. Pero voar tamén molaría. Buf, pero teletransportarte hai momentos nos que estarías desexando xa. Sí. Sí. Xa mesmo. Eu agora mesmo faría. Eu tamén. Oe, Seguro que Non, hai non lugares no mundo no que podes estar camiñando en liberdade agora mismo e sin ningún problema, sin prexuizar a ninguén. Eu non vou a decir onde, pero agora mesmo teletransportarme. Ui, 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 ui. Non queres dicilo seguro? Non teño pensado. Non. Non, e a entrevista é a Digo Juan, eu, digo eu. E a entrevista é a Juan. Fai así, José, fai así e dio. Xa verás, Non, como que xa, estás solo. Xa fai un rato, eh. A ver. A ver, queres seguir, Adriana? Adriana, por favor, céntrate. No, estou centradísima. Eu sei onde quererías estar. Non. Queres que o diga eu? Non. Vale, ben. Pois Queres seguir? imos levarnos ben, eh? Imos levarnos ben. Eso agardo eu Oye, tamén. Fai moitos días que non falades, ou algo así, ou que? Bueno, temos aí algunha tirantez, pero nada grave. Sí. Mira, Juan, falamos todos os días, pero todos os días. Entón, Agora temos unha tirantez. Xa vexo. Se queredes eu me aparto para un lado. No. Como que non vai comigo. No. Por favor, no. Bueno, imos continuar. Sigue. Bueno, me gusta esta historia. A vosa, eh? Non digo, Sí. Non digo esta parte da entrevista, digo a vosa historia aí. A nosa tirantez. Sí. Vale. Bueno, vamos a seguir co test, veña. Que preferirías? Estar só nunha illa deserta ou estar cunha persoa que non che cae ben? Bueno, eu estar só non o levo nada ben. Vale? Bueno, non estar só, senón sentirte. Eso non se leva nada ben. Pero outro, joder, Joder. Outro, prefiero o primeiro. Leva un balón. Xa, aí lle poño nombre e cara. Sí, pero eu chamaríalle Pepe ou Paco, non... Non un día de semana. Sí, efectivamente. Bueno, a última. A última, sí. Xa. Con que xa. Non entendo a veces as cousas, eh. A ver, que prefires? Non volver cociñar? Carai, esta é a peor pregunta, a ver. Ou que todos saiban o que pensas. O segundo. Que todos saiban o que pensas. Carai. Creo que non sería nada malo. Oh, eso non o pode decir todo o mundo, verdad, José? Efectivamente. Eso sempre cho digo a ti, Adriana, eh? Pero ten que ser jodido, eh? Sí. Terías que darlle moito un autocontrol aí brutal, eh? Sudando en frío todo o día. Todo o día. Bueno, Adriana, gracias, bonita, por volver. Es moi parvo, José. Oye, Adriana, encantado, eh? De verdad. Xente, A ver si nos vemos polas rúas. Sí, Próximamente. Tenche que levar a Aitana, que esa é outra parte da historia que se che contarei. Sí, outro día presentamos a Aitana. Aitana! Espera que a chamo. Aitana! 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 A saber que está facendo e a traedes para aí. Aí ven. Aí ven. Aitana, saluda. Estaba na ducha, me pillas sin el collar ni nada ahora, Juan. Que tal, Aitana? Non te estarías tiñindo o pelo, non? Hai os tintes que fan estragos nesta situación. Un beso. Estou berrando moito, me din. Se cortou. Mira, é que ven Aitana e se lía a cousa. Quedaron paralizados aí. Ai, madre mía. Ai, bueno, nada, pois se nos cortou aí a... Sabe Dios o que fixo. Bueno, querido Juan, esto era un poquiño, sempre facemos esto un poquiño pois para acabar dun xeito máis distendido e botando unhas risas, que é fundamental sempre. E quero agradecerche que estiveras hoxe por aquí. Nada, encantados. Xa sabes que contigo sempre encantado, eh? O digo sinceramente, non é... E eu tamén o confirmo que pola miña parte é o mesmo, e o sabes. E a verdade é que Falamos incluso menos do que me gustaría, non? Porque a veces Sí, tal, sí, pero que falamos pouco, sí. Pero bueno, que como lle digo a todos, estou agardando a que isto remate, que se poidan dar apertas e darche unha aperta grande tan pronto nos vexamos. Sí, señor, igualmente. Don Juan Moitísimas Crujeiras, gracias, José, de verdad. Gracias a ti de verdade, un aplauso virtual para o noso querido Juan, e voltaremos a falar porque aínda nos quedan uns días, entón igual temos que falar. Sí, home, sí, podemos falar de calquera tema. <laughs> Querido Juan, unha aperta enorme, compañeiro. Aquí Venga, aquí chao, José. o que decimos sempre é colga ti, vale? Venga, va. Que non entres, que non entres. Que fas, Adriana? <laughs> Bueno, esto <laughs> acaba de entrar Adriana, foise Juan, entraron todos, bueno, en fin. Que gracias, Juan Crujeiras, por non vos vaiades, que aínda queda, eh. Aínda queda agora, nada, Juan, non te preocupes, voulle contestar aquí a Juan para decir tranquilo. <laughs> Tranquilo. <laughs> Bueno, eso, tócanos concurso, vale? Agora temos que chamar a noso querido contador de historias, vale? Tócanos chamar a Suso Martínez, tócanos ademais sorteo, vale? Como sabedes, onte había unha persoaxe, agora estamos aí. <laughs> Dios, perdoade que me estou todavía rindo. <laughs> Don Suso Martínez, boa tarde, maestro. Hola! <laughs> Vaya festa. Vaya festa que había montada aquí, macho. Impresionante. Bueno, Maravilla, maravilla, maravilla. Bueno, imos a cambiar un momento, como sempre, o noso punto de vista para ver de frente ao noso querido Suso Martínez, que primeiro, antes de nada, ten que decirnos quen era esa interesantísima persoaxe donte que daría moito que falar, eh? Buf, a máis polémico, porque hai quen di que ata pode ser o que está na Catedral de Santiago. Fíxete, e sin necesidade de que nos metamos en tinglados hoxe, que non creo que teñamos unha hora, porque eu necesitaría unha hora para falar desto, eu son da opinión que están os dous, fíxate tío que che digo. Sí, dos É dicir, dous. Está en Santiago, eu penso que está Santiago. E tamén penso que está este galaico que chegou a ser bispo de Ábula. Todo parece indicar que Ábula vén sendo Ávila, porque os de Abla, en Almería, dicen que son eles. En todo caso, San Segundo, por eso dicíamos o de San Segundo, ¿no? Claro. San Segundo, patrón de Ávila, pero quero dicir que foi bispo de Ávila, logo foi un home que foi martirizado tamén, e logo, igual que Santiago, curiosamente, decapitado, e os seus discípulos traeno ata algún lugar da vella Galicia. Para os galaicos daquel tempo era santo, así que San Prisciliano. Era que falábamos antes. Prisciliano de Ávila, non? Tamén definido, non? No, Prisciliano de Ávila porque foi durante pouco tempo bispo de Ávila, que era unha sede. Teño que dicir que eu son pro priscilianos, eh? Prisciliano exerceu unha influencia tremenda. Non quero afondar agora porque sí me gustaría que o tratáramos un día con profundidade, pero exerceu unha influencia enorme en Galicia, en todas as, ademais en todas as capas sociais, non? Un tipo que desafiaba claramente a Igrexa, esa conexión coa natureza, esa conexión incluso coa propia maxia da natureza e todo eso, non? Quero dicir que é un personaxe que daría moito que sí de sí e que falaremos outro día. Hoxe, o que sí El era un druida. Que efectivamente. Que se fixo bispo, non? E entón, eu lembro perfectamente no norte de Galicia, pois a miña avoa facendo cousas, poñendo cousiñas na fonte, e eu preguntarlle, pero esto que é, non? Si esto, ou por exemplo, a costume das xentes de Galicia de entrar nas igrexas, incluso de noite, en determinadas festividades, esto para a xente de fora sería unha barbaridade. Unha barbaridade. Históricamente somos cristianismo, sí, pero a la gallega, e eso chámase priscilianismo. Por eso ten ademais tantos adeptos dentro do mundo máis nacionalista, máis galeguista, non? A importancia prisciliana. Bueno, imos ao lío, imos ao sorteo. Hoxe sorteamos, como decíamos onte, pois neste caso, unha cea para dúas persoas no Hostal La Viuda de Trives, vale? O gran Anxo Trives. Os que acertaron foron estos que vedes aquí: Carmen González Iglesias, Alejandro Veiga, Maite López Villamor, Laura Barreiro, Elena Barreiro, Susi Gesto, Maite Viñas, Mundo Antía, que é o que nos aparecía no correo electrónico, non aparecía o nome completo, pero bueno, eso, e Esther Ordóñez, vale? Lembramos unha cea para dúas persoas no Hostal La Viuda de Trives. Entón, estou aquí co ratonciño poñendo aí uno, vale? Vai aparecer aquí o gañador, dámoslle aquí a sortear... Esther Ordóñez lévase esa cea para dúas persoas no Hostal La Viuda de Trives, eh? Aí está, Esther Ordóñez. Para Esther Ordóñez, dúas persoas Hostal La Viuda, vale? Bueno, pois aí temos ese premio sorteado e agora imos a coñecer outra persoaxe e o gañador, gañadora, optará a unha máquina, unha baflera que nos envía Alex Veia dende Noruega para facer esos bafles tradicionais, vale? E xa colgarei unha foto para que vexades como é, vale? Eso será o que sorteemos mañán. Teño que adiantar tamén que hoxe recibimos tamén outra proposta de premio que teño que agradecer tamén moito, que é unha estancia dunha noite para dúas persoas nunha maravillosa casa que os que me seguides en redes poderíades ver fai pouco, vale? En Vilariño de Conso, concretamente en Entrecinsa, Casa de Anamá, unha maravillosa e preciosa casa, espectacular, na que te quedarías a vivir toda a vida. Bueno, pois hoxe temos tamén esa proposta de premio que nos ceden dende Casa de Anamá, moitísimas grazas de verdade, que será para os vindeiros días, vale? Pero quería decir que engadíamos eso aos premios que xa temos pendientes. Bueno, para mañá, esa baflera. Imos rapidamente porque despois todavía temos José Lix, e a min sempre me dá medo cando meto a Suso e a José Lix no mesmo programa, porque podería facer un programa solo cos dous. Entón, continuamos. Suso Martínez, ten, chen, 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 Suso Martínez convírtese hoxe en... Pois vamos allá. Hoy habrá que estar pendiente, habrá que estar muy pendiente para saber de quién hablamos. Hay que estar fino, porque hoy va a estar la cosa curiosa, va a estar la cosa muy fina. Permítanme que les diga que yo soy un general. Yo soy un general importante. Permítanme que no les diga mi identidad, porque si digo mi identidad ya pronto sabrán de quién estamos hablando. Pero deben saber que yo fui un general muy importante en el largo, larguísimo siglo XIX. Yo soy un héroe, aquí donde me tienen, de la guerra contra el francés. Soy navarro. Así que como me llegue, claro, los navarros, al menos en mi tiempo, todos nos llamábamos igual, todos igual. Francisco Javier, menos alguno del sur que no se llamaba Francisco Javier. Yo soy Francisco Javier Navarro, de la Navarrería Vieja de Pamplona, por cierto, general importante en las guerras contra el francés. Por cuestiones de política, yo soy enviado a la ciudad de La Coruña para ser, atención, capitán general del Reino de Galicia. No sé si se acordarán ustedes en cuando existían las libertades en el año 1820. Yo soy nombrado capitán general de Galicia en eso que llamáis trienio liberal. Imagínate tú se chegas en 30 anos. Eh? Trienio liberal. Yo, atención, me casaré con una coruñesa. Que se convertirá en mi esposa. A ella tenéis que llegar, tenéis que identificar quién es mi esposa. Yo fui importante, yo no sé si entendéis el inglés. Joven amigo que está usted ahí, ¿usted entiende el inglés? Lo justo. Porque tengo entendido que estos días hablaban ustedes de románticos. Saben que el romántico más importante de la Europa, en mi época, era inglés, claro. William Wordsworth, atención, escribe una poesía. Insisto, no sé si ustedes entienden el inglés. Yo, por cuestiones políticas de que estuve exiliado casi toda la vida en Gran Bretaña, claro, no me quedó más remedio que entender el inglés. La poesía dice that they seek Are sought to daily battle led in the heart, cuidado, in the heart, o In the corazón, heart, no? eh. In the heart, bomba, bomba, in the heart of Mina, cuidado, in the heart of Mina, the Retaptus Viriatus breathes. Breathes again. En fin, para los que no entiendan el inglesito deben saber que William Wordsworth me compara a mí, Mina, con el corazón, es decir, compara mi corazón, claro, con el corazón del irreductible Viriato. Yo llegué a ser muy conocido en Gran Bretaña. Estoy pensando que me caso con mi esposa, pero por cuestiones de política yo estaré exiliado casi toda la vida en Gran Bretaña. Y ella se quedará aquí, qué esposa. Por cierto, yo soy mucho más viejo que ella, pero habrá amor, vaya si habrá amor. Tanto es así, y agárrense porque esta historia es romántica, tanto es así que después de mi muerte, yo estaré ¿cómo decir esto? ¿Cómo se llama este proceso al que someten a los chorizos en vuestra tierra cuando para conservar? ¿Eh? Seré casi que curao. Cierto es. Seré casi disecado, es una palabra que a mí no me gusta. Así que digamos lo mismo, pero de otra manera. Embalmed, es decir, embalsamado, atención, y estaré durante bastantes, algunos años, en la mansión de mi viuda. Por cierto, cuando ella se muere, hacen aquí, a la altura del tórax, me hacen aquí un elemento llamado incisión, me retiran el corazón y el corazón, atención, será introducido en el interior del nicho donde yace también mi viuda. Mi viuda fue muy importante. Tenía una amiga que se llamaba, atención, Concepción Arenal. Ella y Concepción Arenal, esa la que decía, cierrad las cárceles y abrid escuelas. ¡Cuánta razón! Pues las dos harán un tándem extraordinario. Mi viuda fue importante, ¿eh? 1840, os doy un dato. En el año 1840 hay un cambio político. Llega Espartero y Espartero la nombra como aya de la reina, que en aquel entonces era una niña muy pequeña, Isabelita, que luego sería Isabel II. Ella fue aya, y sabéis que ser aya o ayo de su majestad significaba mejer los hilos de la política. Mi viuda, mi mujer, fue muy importante, muy, muy, muy importante. Por cierto, me dicen que tenéis peste hoy en día. Tenemos. También hubo en el 56 de mi siglo. En el 1856 hubo peste y mi mujer dicen que abrió la puerta de su pazo de la calle Real Coruñesa para convertirlo en un hospital. Y ella abrazaba a las víctimas, a los enfermos de ese cólera morbo, como así se llamaba. Y no le pasó nada. No le pasó nada. Los intelectuales de hoy en día dicen que probablemente llegó a crear anticuerpos. Así que después de esa le quisieron dar un título, Marquesa de la Caridad. Ella nunca aceptó ningún título de aristocracia, solo el título de Marquesa de mi nombre. Bien, así que atención, el objetivo que tienen ustedes, atención, es identificarme, no a mí. Yo simplemente he sido un transmisor de la información. Identificar de qué mujer gigante, gigante hemos estado hablando. Marquesa sí, pero no, viuda de un generalísimo, oh, muy importante, amiga de Concepción Arenal, coruñesa, muy liberal, muy liberal. 1840 llegó a ser muy importante, tenía más poder ella que todos los ministros y que Sor Patrocinio. <laughs> La monja que le llamaban la monja de las llagas, porque era la que le decía los designios a Isabeliña II. ¿De qué mujer grande, importante, decimonónica del XIX hemos estado hablando? Pois... Aí queda no aire. Como ves? Complicado. Bueno, ahora con tanto tinglado, ahora pos aí, non? Pos os datos. Sí, claro. E ao final Esperade, sabendo. Deixádeme colocar ben a cámara para que se nos vexa ben os dous. Nada, pois aí temos esa persoaxe, esa muller. Douche un dato moi bonito, que sei que tú eres romántico. Sabes que a Coruña no meu tempo era así, era un dediño de terra no medio do mar, non? Sí. Entón cando subía a marea, as augas dunha parte da zona de Riazor e as augas da outra parte, onde está hoxe en día os jardines Méndez Núñez, tocábanse nun sitio onde hai unha avenida que esa avenida toca realmente a plaza do personaje que acabo eu de interpretar, no? E a avenida leva o nome de esta grande muller. E sabes por qué? Porque nese sitio tócanse, bícanse, bicaranse para sempre estos dous. Esta muller grande que temos que identificar e o seu esposo. Tiñan un amor tremendo. Lembrade que o corazón do seu viudo, tras, metéronllo dentro do nicho. Aí está. Historia. As respostas tedes que envialas a comerefalarsiradio@gmail.com, comerefalarsiradio@gmail.com, enviarnos aí a resposta e entre todas as respostas correctas sortearemos mañán esa peza maravillosa, esa baflera que nos envía Alex Veiga dende Noruega, vale? Enviádenos aí as respostas e mañán faremos o sorteo. Querido Suso, querido amigo. Saúde! Saúde! Cuidade vos. Saúde. E a seguir pasando ben. Efectivamente. Mañán máis e mellor, vale? Sin duda, sin duda. Unha aperta, Chao, compañeiro. chao. Grande Suso Martínez, aí o tedes cunha nova persoaxe. Lembrade, enviad as respostas a comerefalarsiradio@gmail.com. E agora toca outro ratiño de charla con o noso querido José Luis Alcántara, coñecido como Joselix, eh? Entón, imos a chamalo a ver si está por aí disponible. Está soando, non está soando. A ver, veña, vai, veña. Todos comigo, por favor. Que conecte a primeira. Por favor, a ver. Cógelo, José, cógelo. Cógelo, José. Dime, Josito. Joselix. Hola. Hola, Joselix. Estamos viendo Hola. al señor Newton, pero no te vemos a ti. Vale, pues a ver si me ves, porque yo sí te... Bueno, te oigo. Tú me oyes, ¿no? Te oigo, no te veo todavía. Está funcionando. La acá funciona. ¡Oh, oh, ahí está un aplauso! A ver si te lo voy a dar yo. Porque ya te dije que me llamaras a este otro ordenador, ¿no? Sí. No te veo. No me ves, No te veo. pero te ves a ti. No te veo. ¿Te ves a ti? Me veo. Me tranquiliza porque eso genera tranquilidad para ti. Y yo quiero tu tranquilidad, ¿vale? Sí, sí. No, yo el otro día estaba un poco porque si salía despeinado o cualquier cosa, ¿no? Bueno, espera, porque toca el protocolo, ¿eh? Todavía no tengo el otro vídeo, no tengo el otro vídeo bajado. Lo tendré, ¿vale? Lo tendré, lo prometo. Pero es el momento, a ver si no me lío yo aquí, porque, a ver, creo que es este, vamos a ver. Como siempre, la sección de José Lix tiene que comenzar con la presidenta de su club de fans. Mirad qué temple, qué compostura, qué saber estar, por favor. Ahí lo tenéis, es nuestra querida presidenta del club de fans de José Lix. Aplaudo, pero no veo, supongo, lo que está saliendo. No le supongo el aplauso. Bueno, querido José, es curioso porque, bueno, Dentro de lo que tendrás preparado, imagino, para hoy. Sí es cierto que para nosotros, a nivel incluso casi familiar, ¿no? Hoy hemos recibido una mala noticia dentro del mundo del espectáculo, porque sí es cierto que tanto José como yo, como Lenny, que está por ahí, somos unos grandísimos fans de Les Luthiers, y Les Luthiers pues ha tenido, ya teníamos una triste noticia desde hace tiempo, que era la ida de Víctor Rabinovich y de Daniel Rabinovich, perdón, y hoy uno de los componentes que yo creo que son también fundamentales de ese grupo humorístico maravilloso es el maestro Mundstock, ¿vale? Que nos ha dejado hoy y que, bueno, que es una de esas pérdidas para el mundo del humor. Yo creo que siempre hemos considerado que Les Luthiers son, para mí, son los grandes, el elemento máximo del humor inteligente. El humor en castellano es lo máximo. Yo creo que sí. Yo, si te parece, vamos a poner el principio, voy a poner el principio un poco como homenaje, el principio de uno de los, para mí, bueno, creo que para mí y para nosotros que tal vez mejores recuerdos nos trae de este maravilloso grupo humorístico, ¿no? De estos grandes... joder, es que creo que, bueno, para mí, desde luego, creo que es uno de los momentos en los que más me he reído, con todo lo que me he reído con ellos, sin duda, ¿no? Pero... ¿Cuántas veces nos hemos reído juntos, no? Efectivamente. Bueno, voy a poner un pequeño fragmento para que la gente lo vea, ¿vale? Entonces, y luego pues retomamos nuestra charla. Si os parece, yo no voy a decir ya qué sketch es, lo voy a dejar un momento funcionando y espero que durante unos minutos, por lo menos en este principio de este maravilloso sketch, pues os riáis también. Vamos allá. Perfecto. Es un ritmo latinoamericano muy festivo, muy animado, que se canta, se baila, sobre todo, difundido en países tropicales como Colombia, Venezuela, República Dominicana. En fin, estamos hablando ni más ni menos que del famoso merengue. ¿Cómo le va? ¿Cómo está? Bien, me alegro que esté aquí, así podemos compartir esta breve disertación. Y esto, digo, deja de ser un simple monólogo para convertirse en un... José, no se oye, no se oye. A ver, voy a tratar, perdón, porque bueno, sí es cierto que este vídeo parece que no se escucha muy bien. A veces pasa eso, que los vídeos... Voy a intentar poner... Perdón. Mira, si tienes complicación, yo tengo aquí un... Por oír la voz de Carlos, tengo un... perdón, de Marcos, ¿no? Tengo un fragmento de 3 minutos, ¿no? 2 minutos. Y digo por si te sirve de sustitución. Voy a intentarlo a ver si porque yo recuerdo que antes lo estuve comprobando y sonaba, había uno que sonaba un poquito mejor, entonces igual seleccioné el que no era. La siguiente pieza de este recital está bastante bajo de volumen, como podemos comprobar. Sí, no sé. No se oye. Sí, la verdad que no se oye, no se oye muy bien. Si quieres ponerte un fragmentito para que se escuche por lo menos... Es de como 3 minutos, pero es que oírlo a él ya es una gozada. Sí, bueno, yo evidentemente el sketch que iba a poner es uno de los que más nos hemos reído y más coñas hemos hecho, que es el de Esther Píscore. Yo me imaginaba, sí. En este está solo Marcos, ¿no? Fue uno que busqué ahora, pues me he enterado hace una hora, ¿no? Que busqué a bote pronto, ¿no? Y bueno, creo que puede servir, ¿no? Es cortito y creo que como homenaje a este monstruo del lenguaje, de la comedia, de todo, pues bueno, creo que puede servir. Vamos allá, vamos allá. ¿Se oye bien? Se oye así como un poquito de eco. La biografía del famoso, del célebre compositor Lajos. Lajos Imre Házi, que no se haya dicho ya, o que sí se haya dicho. Bueno, este es un compositor que nació Venía de una, pertenecía a una. Bueno, si te parece, José, lo que vamos a hacer después es que vamos a colgar algún fragmento, un poco en homenaje y recuerdo Porque se oye un poquito de eco y me da pena no poder escuchar esa profunda voz maravillosa que siempre tenía Marcos, que era el elemento siempre, era el hilo conductor de todos los sketches de Les Luthiers, que han sabido hacer un humor inteligente, convertir el absurdo en inteligente, que eso es maravilloso, y lo que siempre me ha conquistado a mí, y especialmente, como bien sabes que era un fan enorme de Daniel, ¿no? Era, por supuesto, de ese maravilloso dominio de la palabra, ¿no? O sea, ¿cómo se puede tener un dominio de la palabra tan increíble dentro de la improvisación? Una improvisación trabajada, ¿no? Sí, era... Oye, si te acuerdas algunos sketches, como tú comentabas, el de Mr. Corrió tal, que nos hemos visto en directo, ¿no? Y, bueno, tantas veces, y los hemos visto en repetición, y a veces se reían los propios compañeros con lo que estaba haciendo Daniel, porque tú veías que se estaba saliendo del guión. Claro, ¿no? Claro, pero os lo digo en serio, o sea, los que no conozcáis a Les Luthiers, los que lo conocéis, yo creo que estáis de acuerdo con nosotros, pero los que no conozcáis a Les Luthiers, yo siempre recomiendo ese sketch porque es maravilloso, o sea, puedes coger el sketch visto, grabado en diferentes situaciones, y siempre vas a encontrar algo. Siempre vas a encontrar algún matiz diferente en esa improvisación, ¿no? Y para mí, por supuesto, todo el grupo Les Luthiers me parecen maravillosos, aparte de que son unos músicos increíbles, increíbles, pero que para mí la conexión que existía entre Daniel y Marcos era única. O sea, para mí es una lección absoluta del mundo en el mundo del humor, creo que es una lección absoluta de cómo estar en un escenario. De hecho, Marcos yo creo que era el único que, o casi siempre el que menos aparecía en la parte musical, ¿no? Sí, probablemente sí. Porque el resto todos tocaban algún instrumento, bueno, Daniel siempre cantaba. Siempre. Perdóname. Perdóname. Bueno, en fin, perdóname porque no quiero... Me da un poco miedo porque sí es cierto que es algo que entre nosotros siempre ha sido un nexo importantísimo, ¿no? Y entonces a veces parece que estamos haciendo chistes de pareja, ¿no? Y no quiero yo entrar en esa dinámica. Sí, ¿te acuerdas? Son el otro día los de Vaya Hembra y tal. Son chistes de ellos. Efectivamente, avant-garde, vaya hembra, ¿no? Sí. Bueno, un sketch. Para nosotros era importante empezar nuestra sección de hoy recordando a unos grandes del humor, sin duda, y que es, sinceramente, yo creo que si ahora se estaba intentando mantener vivo Les Luthiers, a mí me parece que ahora ya podríamos decir que será difícil mantener ese espíritu de Les Luthiers sin esos dos personajes. El 70% eran los dos, eso sin duda, sí. En fin, pues ese homenaje nuestro a Les Luthiers, que creo que es más que merecido, ¿no? Sí, que se lo merece. Han dejado huella en todos los, bueno, en todos los millones de admiradores que somos, ¿no? Efectivamente. Bueno, querido... Sí, porque hacían, ahora repasando, es que hacían una gala cada 3 o 4 días durante 50 años estuvieron haciendo, era una cosa asombrosa. Sí, es fascinante. En Galicia han venido muchas veces y siempre se ha quedado muchísima gente fuera. Yo recuerdo como anécdota, ¿no? Evidentemente, como tú, pues hemos ido a muchos conciertos, pero digamos que el único sacrificio por ver a alguien fue por ellos. Sí. Y teníamos una pareja de mucha confianza, ¿no? Y claro, cada vez que venían al Centro Cultural de Vigo, ¿no? Que vinieron muchas veces, sí. También a otros sitios, al Centro Cultural de Vigo venían muchas veces, ¿no? Y una de las veces, pues estoy hablando hace 25 años probablemente, una cosa así, ¿no? Y entonces no se podían coger porque no existía la venta electrónica y como mucho, pues si te cogían el teléfono, pero claro, te la cogían cuando te lo cogían, ¿no? Y entonces había que hacer cola, ¿no? Y yo recuerdo de la vez que fuimos nosotros a hacer cola, de dar 3 vueltas a la manzana. 3 vueltas. Entonces nos turnamos con otra pareja y estábamos 8 horas continuamente en la cola. Claro. Impresionante. Les Luthiers es para mí el ejemplo máximo del humor, de cómo tocar temas incluso peliagudos de una forma maravillosamente divertida. Sí. Una maravillosa ironía, ese sarcasmo. Casi la reina del salón. Casi la reina del salón, efectivamente. Era puro ragtime, o sea, aquello era como de los años, de los 10 del siglo pasado. Y ojo, con Warren Sánchez, ¿eh? Warren Sánchez. Bueno, en fin, os dejamos esos nombres ahí para que os genere cierta curiosidad y veáis alguno de esos sketches. Exacto, y que lo vean, que está en YouTube un montón de ellos, efectivamente. ¿No? Bueno, querido José, que Que son las 9:45. ¿De qué vamos a hablar? Ya, y no hemos empezado todavía, ¿no? Bueno, y como siempre, yo es que parece que digo lo mismo siempre, pero es que lo digo sinceramente porque veo tu programa y tal, y entonces digo, no, voy a cambiar esto, voy a cambiar lo otro, y empiezo con otra cosa totalmente, bueno, no diferente, pero bueno, sí que me sirve de introducción, ¿no? Sí. Y entonces, de las que más últimamente me están haciendo cambiar mi forma de empezar las cosas es Adriana, porque lo de Adriana es asombroso, ¿no? Hace unos test que o sea, tienen un juego impresionante, por lo menos para mí, psicológicamente, porque hacen elegir entre situaciones que definen a la persona, aunque creas que no. Yo no sé dónde lo saca. Hombre, yo creo que en realidad tiene mucha influencia, y se lo ha pedido por Amazon el libro de Kahneman, ¿no? Oye, ¿has conseguido el patrocinio ya o no? Pues estoy en ello, porque me gustaría hacer un concurso o algo así, pero de momento no me ha contestado. A ver si hay suerte, ¿no? Entonces, yo pienso que igual se lo pilló. Claro, leer estos libros en digital es complicado, ¿no? Porque yo los leo, yo soy mucho de subrayar, marcar y tal, y en digital a mí no me gusta porque no puedo ni subrayar ni marcar, ¿no? Claro. Mira este, por ejemplo, como lo tengo lleno de papelitos, ¿no? Y dentro subrayado todo. Entonces, ¿cómo haces eso en digital? Imposible, ¿no? Pero te decía de la importancia, vamos, para mí, del juego que tiene lo que está haciendo Adriana, porque está haciendo elegir entre situaciones que parecen ilógicas o incluso absurdas, y no lo son. No lo son. O sea, no lo son, no lo son. Son en cuanto al planteamiento que puedes ver como muy, muy superficial, pero no en el fondo, ¿no? Y yo creo que, bueno, se podría hacer incluso un análisis de la personalidad en función de los test que está haciendo ella, ¿no? Pero mayormente veo que se basa en una de las cosas estudiadas por Kahneman, ¿no? Que es elegir entre dos cosas malas, ¿no? Claro. Y eso lo ha estudiado Kahneman profusamente, ¿no? Él ha estudiado entre dos cosas malas y dependiendo de la durabilidad que tienen esas cosas, ¿no? Y me voy a referir a dos test que tiene él hecho. Uno que es el de una colonoscopia, que yo no sé si alguien se lo han hecho, a mí no me lo han hecho, pero creo que es algo desagradable, ¿no? Pero ahora colonoscopia, ¿eh? O sea, que verte por dentro los intestinos, ¿no? Dios. Imaginaos por dónde entra la cámara, ¿no? Quita. Dios. Bueno, pues ahora lo que me han comentado a mí la gente que se lo han hecho, claro, te sedan y bueno, tienes molestia pero no tienes dolor. Pero la cuestión es que hizo este test, evidentemente en arreglo con médicos, ¿no? Claro, hace como 30, en los 70. En los 70 no existían ni las drogas ni nada, o sea, tenías un dolor que te deca eso, ¿no? Eso. Entonces estableció un test que lo hizo con como 160 personas, ¿no? Y llegó a unas conclusiones que son asombrosas y son un poco lo que podemos sacar como conclusión de lo que la gente elige cuando le pregunta a Adriana esas cosas, ¿no? Y dices tú, bueno, pero esto no parece lógico, ¿no? Y es por la diferencia entre el yo que experimenta y el yo que recuerda, ¿no? Entonces la experiencia se basaba en lo siguiente. Se basaba en que le hacían la colonoscopia a una persona y ya os digo que era, aparte de ser muy desagradable, era muy dolorosa, ¿no? Y entonces le hacían la colonoscopia y entonces tenías un pico de dolor inmenso, ¿no? Y de repente te bajaban y acababa la colonoscopia, ¿vale? Esa era la primera, digamos, opción que tenía. No elegías, ¿eh? Lo primero que hacían. Y después, en otra de ellas, lo que hacían era lo mismo, ¿no? Bajaban un poco el dolor, movían al máximo, ¿no? Y después iban bajando gradualmente. O sea que fíjate que la segunda persona tenía dos picos de dolor muy intenso, duraba mucho más tiempo, a lo mejor un 50% más, ¿no? Pero iban cayendo gradualmente, ¿no? Digamos que, claro, para valorar esto, lo primero que tienes que establecer es, oye, dime cuánto te duele, ¿no? Y entonces, creo que más o menos tenía una escala que yo tengo apuntado aquí, que podía ser el 1, ay, virgencita, caray, duele, ¿no? Y la segunda, cabrón, hijo puta, a ver si acabas, ¿no? Una cosa... El 1, y la otra era el 10, ¿no? Entonces, según eso, valoraban, ¿no? Y se llegaron a unas conclusiones muy... Bueno, llegó a las conclusiones muy asombrosas. Y ya os digo que fueron como 160 personas. Y era un test hecho muy, muy, muy estrictamente, muy científico, ¿no? Y vean que tenía importancia dos cosas, ¿no? El pico, es decir, la intensidad del dolor, ¿no? Y cómo acababa la experiencia. ¿No? El recuerdo de la experiencia tenía tanta importancia como el pico. Es una cosa curiosa, ¿verdad? Entonces, El alivio gradual del dolor, aunque fuese desde el máximo, hacía que el recuerdo se deformase y que pareciese que no había sufrido y que tanto. Pareciera mejor, claro. Y que pareciese no, exactamente, que pareciese no tan mala la experiencia, ¿no? Pero habiendo sufrido incluso más, porque la segunda persona sufrió, digamos, el doble en intensidad, porque era dos veces y durante más tiempo, ¿no? Entonces, hay, digamos que aquí las preguntas que nos haríamos inconscientemente sería, el yo que experimenta se pregunta, ¿cuánto duele? Y le puede decir, uy, mucho, muchísimo. Pero hay otro que es el yo que recuerda y pregunta, ¿cómo fue todo? Y dice, bueno, al final tampoco fue tan malo. Fíjate tú, qué cosa más lógica. Y eso me recuerda a muchas preguntas, si te das cuenta, que hace Adriana que se pasan en eso, ¿no? Hacía una muy asquerosa el otro día. Sí, la del brownie que sabe a caca y la caca que sabe a brownie. No. Vale, no, esa me la perdí. Fue al chico este que es cocinero en el Mercante. A Miguel, sí. Vale, sí, que le decía lo de las uñas y lo del sudor. ¡Ay, sí, Dios! ¿Sabes? Bueno, pues la otra no me la oí. Entiendo. Que son dos cosas muy asquerosas, pero claro, se basan en realidad también en eso, ¿no? Es decir, en un pico y después en otra que tiene muchos picos, pero claro, lo que pasa es que aquí también ibas, lo mantenías ahí. Bueno, la cuestión es disminuirlo, ¿no? Si lo disminuyes, pues entonces es cuando el recuerdo no es tan malo, ¿no? El yo que recuerda, eso es lo importante en esto, ¿no? O sea, que fíjate que hay una ilusión cognitiva, ¿no? El yo que recuerda, de bueno, pues tal, ¿no? Hay otro experimento también que utiliza Kahneman, que va muy en la línea, que es, esto lo hizo con estudiantes de su facultad de psicología, ¿no? Que es de meter la mano en agua fría, ¿no? Entonces metía la mano en agua fría, creo que era un minuto, ¿no? Y después se la hacían sacar y le daban un paño caliente, ¿no? Sí. Vale, bien. Y a otros le metían la mano en agua fría durante también 60 minutos y después le iban soltando poquito a poco agua más caliente para que se fuese elevando la temperatura. Pero duraba como un 50% más la prueba, ¿no? Y la gente prefería estar más tiempo. Joder. O sea, no aliviar el dolor al momento, sino ir aliviándolo poco a poco. ¿A qué no parece lógico? ¿No? Pues sí. Es el yo que recuerda. Bueno, al final no fue tan malo, porque recuerdas como el final. Y esto si lo llevas a la vida práctica, tampoco es tan descabellado, ¿no? Es como, por ejemplo, pues, tú imaginas, pues, no sé, oyendo, por ejemplo, un concierto de Luthier, ya que estamos en ello, ¿no? Y de repente se descalabra todo, yo qué sé, se estropean los micros y tal, y dices, ¡ay, Dios, qué final! Y tal, y ya parece que el concierto fue malo. Pero tú imagínate que, sencillamente, se estropean unos cuantos micrófonos, se agolpan todos en torno a uno, el concierto más o menos sigue y tal, y bueno, tú te sigues divirtiendo. Y entonces, siendo la misma, casi la misma historia, no lo recuerdas tan mal por el final, porque la curva no cayó así, cayó así, ¿no? O sea que lo que importa siempre es la satisfacción final. Es cómo recuerdas el conjunto, ¿no? Sí, sí, está claro que, pero que en el conjunto va a influir siempre mucho cómo es tu parte final, ¿no? Al final. Claro, influye la parte final, pero no solo la parte final, porque si no, la persona que sufre menos diría, pues mejor elijo, y resulta que a los estudiantes, al de la colonoscopia me parece que no lo hicieron, porque ya dijeron, mira, no, o sea, es igual, no quiero, ¿no? Pero a los estudiantes sí, se le decía, mira, tienes que repetir, claro, como es estudiante y dices, si no, no te apruebo, ¿no? Efectivamente, joder, lo tenía chungo. Mira, tienes que repetir la prueba. ¿Qué prefieres, estar un minuto en agua fría y después que te ponga un paño caliente, o estar minuto y medio? Y dice, no, prefiero estar un minuto y medio. Pero bueno, tú estás mal, no, es que lo prefiero. Claro. Porque valor total, ¿no? Es igual que, yo que sé, cuando valoras un matrimonio, depende cuando acabe, la gente que tenga la fortuna de la desgracia de divorciar, pues depende del final probablemente. Claro. Claro, porque si el final es malo, ya no recuerdas lo bueno. En cambio, si el final no está malo, lo haces de mutuo acuerdo y tal, lo que haces es recordar lo bueno, ¿no? Ese es el yo que recuerda. O sea, que no es descabellado estos experimentos, ¿no? Entonces así, ¿no? Interesante. Entonces, yo quería acabar hoy, pero no voy a acabar, evidentemente, con esto de la disonancia cognitiva y después empezar con otra cosa, ¿no? Con los sesgos que tenemos, ¿no? Entonces, decía por aquí, bueno, decía Emilio que lo importante es que el urólogo sea guapo, ¿eh? Bueno, vale. Bueno, en este caso sería más el digestólogo, creo. Bueno, hombre, a lo mejor también hay esa prueba que dice él. No sé qué tipo de colonoscopia le han hecho a Emilio, no voy a entrar en ello. Es por detrás, sí. Bueno, Laura... José, es como el chiste de la vaca, ¿no? Que llega la, ¿sabes? Llega la veterinaria y tal, y entonces, pues claro, hace sus palpaciones y tal, y entonces le mete la mano así, y entonces se da vuelta la vaca y le dice, así sin un besito y sin nada, ¿no? Sí, claro, qué poco empatía, ¿no? Bueno, pues dice, así, ¿no? Dice por ahí Laura que eso pasará cuando salgamos de la cuarentena y después de tiempo veamos que volvemos a la normalidad. Seguramente nos recordaremos lo que hábamos en casa. Efectivamente, justo. Pero ojo, que también va a depender cómo salgamos, ¿eh? Claro, claro. El problema está en si ahora mismo ya hay una situación de crisis. Quedan días todavía y esa situación de crisis se va a acrecentar. Exactamente. ¿Eh? Depende. Depende mucho. Bueno, pues ahí está ese yo que recuerda. Fíjate, Adriana, lo que da de sí, Adriana, tu test, ¿eh? No, te aseguro que sí, o sea, nos lo está currando muchísimo porque esos test no son, o sea, están muy, muy pensados. Yo no sé dónde los está sacando, pero son muy pensados para hacer... Lo saca de la Super Pop y todo. No lo sé, pero está muy bien, porque tú puedes establecer un perfil psicológico de una persona con lo que ella está preguntando. Oye, yo dejo en el aire una fusión de la sección de Adriana y de José Lix, de que con las preguntas de Adriana le hagáis un perfil psicológico al invitado, ¿eh? Yo ahí lo dejo, ¿eh? No, o sea, a mí me gusta mucho esto, y ya sabéis que llegué a esto por la economía, curiosamente, no por la psicología. No. Bueno, pero ahí es donde aporta Lenny, ¿eh? Y os juntáis los dos y montáis la sección del perfil psicológico según las preguntas de Adriana, ¿eh? Bueno, esto puede ser la bomba, ¿eh? Ya te lo digo yo. Bueno, José, no sé si de forma resumida podemos hablar de algo de lo que traías de tu libro. No vamos a poder. O sea, no, de hecho, o sea, entre los prolegómenos y después esto que eran unos pequeños apuntes, no pude hablar de lo de, bueno, el otro día lo introduje, lo de la periodista esta que tuvo tanto revuelo con una explicación que dio. No voy a empezarlo porque no da tiempo, ¿no? Bien. Pero ya por acabar con esto que estamos hablando de bueno, de la gonoscopia y tal, que como nosotros a veces vemos lo que queremos, ¿no? Y había una última experiencia que tengo apuntada aquí de Kahneman, ¿no? Que fue con sus alumnos, que fue sencillamente, conforme iban entrando en clase, le preguntaba, ¿tú de qué signo eres, Tauro? ¿Tú de qué tal? Y entonces le iba dando a cada uno un horóscopo según el signo de que eran, ¿no? Y entonces, después se sentaron cada uno distanciado del otro, ¿no? Y dijo, a ver, valorar cómo acierta el horóscopo que los di, ¿no? Y entonces, pues, apuntaron todos notas muy altas, depende de tal, pero digamos que notas muy altas. No recuerdo ahora aquí porque lo he apuntado de memoria y no recuerdo los números, pero muy altas, ¿no? A lo mejor imagínate un 7, un 8, ¿no? Entonces, ya, muy bien, vale, de acuerdo. Pues ahora cogen su horóscopo y se lo dan al de al lado, ¿no? Entonces se lo dan al lado y dice, concho, pero si este horóscopo es igual. Y estaba valorado prácticamente lo mismo. Decía, pero si el otro es Géminis y yo soy Tauro. Decía, ¿cómo es esto? Y en eso se basan los horóscopos, en que dicen cosas muy generales. Era como lo que me decíamos el otro día, para ver si era piloto, si era bibliotecario o si era agricultor, ¿no? Es que son cosas muy generales. Entonces tú te lo aplicas a ti y además te lo aplicas lo que te conviene. Y dices, ah, concho, ¿cómo acertó? Y dice, no, claro. ¿Cómo arrimamos el asco a nuestras sardinas? Ojo, eso es otro tema a analizar. No, es por eso, es que tenemos ese sesgo de creer, y además más cuando nos lo venden antes, es decir, esta persona acierta mucho, esta persona tal, sea esto, como yo llegué, por ejemplo, pues en bolsa, no, es que esta persona acierta mucho y tal, estas inversiones y tal, y dice, bueno, no, espera, que aquí hay una probabilidad, ¿entiendes?, que tenemos que estudiar. Sí. Bueno, fíjate, lo que son las percepciones. Imagínate que estaba viendo ahora mismo, ¿no? Que justo cuando dijiste la palabra colonoscopia entró una persona, Yolanda Salvado, y digo yo, ¿qué pensará la persona que acaba de entrar en una conversación que lleva un buen rato funcionando, y de repente lo primero que escucha es colonoscopia? Lo que es llegar tarde a una conversación, ¿eh? ¿Qué conclusión sacaría? Esto va de medicina. Eso es porque no entró al principio, si no... Bueno, querido José, oye, pues para el domingo pues retomamos esa parte que teníamos prevista, porque como siempre es lo que nos pasa, pero te agradezco como siempre un montón que nos des este punto fantástico siempre los miércoles y los domingos, que forma este conjunto que es el Comer Falar Live, y que lo redondea además, yo creo, de una forma fantástica, ¿no? El poder charlar así sobre cosas indeterminadas que nunca sabemos cuáles van a ser, ¿no? Y a veces ni yo, porque las cambio, claro. A la. Pues querido José, gracias un día más por regalarnos tu tiempo, que eso A ti es un regalo maravilloso. Muchísimas gracias, ¿eh? Muchas gracias. Muchas gracias. Josito. Nos vemos. Hasta luego. ¿Qué pasa? Hoy no tienes al club de fans, ni tienes ahí el dedo, ni la hucha. No sé si están ahí, a ver si están ahí, porque es que están un poco tristes por lo de Marcos, ¿no? Ah. Entonces, por eso. A ver si están ahí, espera. No sé si están ahí, ¿eh? No está, no. Están. A ver. Chicas. Creo que no están, creo que se debieron ir, ¿eh? Claro, están con el minuto de silencio. Querido, un minuto de silencio. Querido Josiño, gracias. Un día más y el domingo nos vemos de nuevo. Nos vemos de nuevo. Vale. Mientras sigáis aguantando. Besos, Lenny. Hola. Hola. No se te, Hola. No se te ve. Así. ¿Se me ve? Sí. Ahí se le ve, ¿eh? Mira, ahí la está, ¿eh? Pues un beso grande para los dos, chicos. Cuidaros. Portaos bien, ¿eh? Sí, ahí está. Claro, que vino Lenny. Eso, exactamente, eso fue por ella. No, de eso nada. Solo una cosa, José. Sí, pero son unas pelotas. No se José, solo una cosa. This is the pencil of Hector Píscore. This is the pencil of Hector Píscore. No, this is the pencil of the Thomas Jefferson. Thomas Jefferson. Chao, chicos, gracias. Hola. Bueno, pois ata aquí chegou o comer e falar. Como sempre, nada, ímonos ata as 10 da noite, pero bueno, é que non somos capaces de parar. En todo caso, grazas por aguantar, como sempre, aí hasta o final. Mañá voltamos en Comer e Falar Live con máis cousas, máis historias, máis personaxes e, se pode ser, máis risas, que é o máis necesario e o que mellor senta que non se nos... Bueno, oye, o dito, que non quería que se cortara sin despedirnos. Mañá máis e mellor. Bicos e apertas. Chao. Colgo eu.